Comezamos. Ben, boa tarde a todas e todos. Damos comezo á sesión ordinaria do Pleno de hoxe, martes 29 de xullo de 2025. Señor secretario, ten a palabra. O primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede de borradores de actas de sesións anteriores. O punto seguinte é a dación de contas dos decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O calendario laboral 2026 é unha designación de 2 días festivos locais. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde a todos e a todas. Ben, para a elaboración dos calendarios laborais correspondentes ao ano 2026, a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, tivo que elegir 3 festivos de carácter autonómico e optou polo Día de San Xosé, o Día de San Xoán e o Día de Galicia. O Estado ten que declarar 9 festivos nacionais e aos concellos nos corresponden 2 festivos locais. Como ven sendo tradicional, no Concello de Betanzos sempre designamos estes 2 días de festivos locais, o martes do Entroido e o día do patrón do noso Concello, o día de San Roque, o 16 de agosto. No ano 2026 coincide que este 16 de agosto vai a ser domingo e, polo tanto, tamén de forma tradicional, cando se dá esta circunstancia, pois se elixe o día 18 de agosto, o día que celebramos a primeira xira fluvial aos Caneiros. Polo tanto, a proposta que se realiza e que así se comentou na Comisión de Programación é designar como festivos locais e de carácter retribuído o martes de Entroido e o día 16 de agosto. 18 de agosto, perdón. Paso a dar lectura aos acordos tal e como recolle a proposta. Primeiro, designar como días de festa local para o ano 2026 de carácter retribuído non recuperable os días 17 de febreiro, martes de Entroido, e o 18 de agosto, Día dos Caneiros. E segundo, notificarlle o presente acordo ao Departamento correspondente da Xunta de Galicia e comunicarlle ás persoas e aos servicios municipais afectados para o seu coñecemento para os efectos oportunos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Nada que objetar. Creemos que es el día más apropiado para este cambio y estamos totalmente de acuerdo. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois nada, como di o concelleiro, é o habitual e o normal neste concello que se xan eses 2 festivos e cando o 16 coincide a domingo, pois cambialo o 18. Pola nosa parte tamén o noso voto vai ser favorable. Grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa, e un boa tarde a todos. É unha discusión que como é habitual, pois é a tradición, que corresponde a actividades parlamentarias. Voceiro do equipo de goberno, algo que engadir? Nada máis que engadir, gracias. Algo que engadir, alguén? Pois, señor secretario, entendo que este punto se aproba por unanimidade de todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte. Aprobación do acordo regulador do personal funcionario ao Servicio do Concello de Betanzos. Voceiro do equipo de goberno e delegado de persoal, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, boas tardes a todas e todos. Hoxe traemos a este pleno un documento importante, un documento resultado dun proceso longo de diálogo, revisión e consenso. Un novo acordo regulador das condicións de emprego do persoal funcionario do Concello de Betanzos. Un instrumento necesario para adaptar a nosa administración ás exixencias actuais, garantir seguridade xurídica nas relacións laborais e recoñecer o traballo de quen saca adiante o día a día do Concello. É un paso máis no compromiso deste goberno coa modernización e a estabilidade do emprego público local. Este texto foi negociado e aprobado inicialmente no mes de febreiro de 2023, despois dun traballo prolongado coa representación sindical. Porén, debido a diferentes circunstancias, como foi o proceso de estabilización do empregado público ou o longo proceso de elaboración da nova relación de postos de traballo que aprobamos recentemente nesta mesma sala, non foi posible traelo a pleno nese momento, xa que era necesario axustar e revisar o seu contido á luz deses procesos en marcha, así como garantir a súa viabilidade económica e xurídica. Durante este tempo, o documento non permaneceu inalterado. Moi ao contrario, foi actualizado e renegociado
para adaptarse aos cambios normativos, técnicos e organizativos que foron xurdindo ao longo deste último ano. Esa revisión culminou na Mesa Xeral de Negociación do día 4 de xullo do presente ano, onde se aprobou de novo con todas as modificacións incorporadas e por unanimidade de todas as organizacións sindicais con representación. Nesa mesma sesión tamén se aprobaron o convenio colectivo do persoal laboral e o regulamento de teletraballo. A intención do Goberno municipal era clara: traer os 3 documentos xuntos ao Pleno nun paquete coherente de medidas para modernizar a xestión do persoal e actualizar os dereitos laborais no Concello. Pero no caso do convenio colectivo, as modificacións introducidas na renegociación requiren un novo paso polos servizos xurídicos e económicos, para garantir a súa plena viabilidade legal e orzamentaria. Por iso, non se somete a aprobación nesta sesión, pero confiamos en poder facelo na seguinte sesión ordinaria ou como moi tarde no mes de setembro. O acordo que hoxe sometemos a consideración deste pleno substitúe o anterior, o aprobado no ano 2017, e supón unha actualización profunda e necesaria. Non falamos dun retoque superficial, senón dunha revisión estrutural que corrixe disfuncións importantes como a xa eliminada indemnización por xubilización, incompatible con normativa vixente, e ordena aspectos clave da vida laboral do persoal funcionario con maior seguridade xurídica e mellor redacción. O texto regula con claridade a xornada de traballo, a flexibilidade horaria, os permisos e licenzas, os descansos, as compensacións, o réxime de dedicación e o funcionamento dos servizos especiais. Tamén incorpora melloras en materia de conciliación, con dereitos recoñecidos en normativas máis recentes, como os permisos por cuidado de persoas dependentes, tratamentos médicos, violencia de xénero ou lactancia acumulada. A maiores, o novo acordo recoñece o dereito á formación continua, reforza a Comisión Paritaria de Seguimento como órgano de interpretación e resolución de conflitos e establece as bases para poñer en marcha unha carreira profesional dentro do Concello, que permita recoñecer o mérito, a experiencia e o compromiso do persoal co servizo público. Quero aproveitar esta intervención para agradecer sinceramente o papel das organizacións sindicais durante todo o proceso. Foron meses de traballo intenso, con debates, achegas e tamén cesións por ambas partes. E o resultado é froito dese diálogo construtivo. Sei que están seguindo con atención esta sesión plenaria e quero deixar constancia do noso recoñecemento institucional ao seu traballo. E permítame tamén facer un paréntesis, un agradecemento especial ao portavoz e representante do sindicato con maior representación do persoal funcionario, que neste caso é o CESIF, ao policía Alberto Seijo, que participou activamente na elaboración deste acordo regulador, achegando coñecemento, experiencia e disposición ao diálogo en cada fase deste proceso. Alberto xubilase nos próximos días e quero deixar constancia do seu compromiso e da súa contribución ao funcionamento desta administración local durante tantos anos de servizo e tamén a súa labor sindical. Por último, quero agradecer tamén ao conxunto do persoal funcionario o seu labor diario e a disposición á colaboración co que se enfrontou este proceso. Sabemos que este tipo de acordos non só afecta a letra dun documento, senón a realidade diaria de moitas persoas que sosteñen o funcionamento do Concello cos seus esforzos, día tras día. Convido aos distintos grupos municipais a sumarse a este acordo, como expresión de apoio a un texto negociado, equilibrado e responsable, que, como dicía, dá resposta ás demandas reais do persoal, adapta a nosa administración á legalidade e mellora o clima organizativo e a calidade do servizo público. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, recoñecemos o resultado da negociación colectiva entre os representantes dos traballadores e a administración que culmina neste acordo regulador. Entendemos que contar cun marco claro para regular as condicións laborais do persoal funcionario é necesario e, ademais, é positivo para o funcionamento da administración local. Si é verdade que se nos aporta un informe de intervención bastante duro que obrigou a facer diversas modificacións, mas nós creemos que o que ten que prevalecer neste acordo é iso mesmo, o acordo entre os traballadores coa administración. Entendemos que por responsabilidade institucional e en coherencia con esa mesa de negociación o noso voto vai a ser favorable. Gracias.
Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois concordamos co voceiro do grupo non adscrito, é dicir, o informe de intervención, sobre todo do primeiro documento que se nos fai chegar, é bastante duro. É dicir, agradecemos que se cambien esas cousas que nese informe de intervención, pois como ben se decía, o da xornada de traballo ou as gratificacións. Pediríamos, eso sí, que se nos faga chegar a documentación un pouco antes, porque o último informe, o último acordo, chegou onte, o sea, a un día do pleno, é dicir, entendemos que é laborioso e que é complicado este tipo de negociacións, pero, bueno, agradeceríamos eso, que polo menos se manteñan un pouco os prazos para facer chegar a documentación. Nós, pois eso, nese acordo ponse, o sea, dice que chegan a acordo con todos os representantes sindicais, que todos están a favor, con lo cual, pola nosa parte, eles son os que negocian, eles son os que saben o traballo que se fai dentro do Concello e as necesidades que os traballadores queren dentro do Concello. E, como ben decía o voceiro do grupo de goberno, esa é a realidade do traballo da xente, é dicir, ese documento, aparte de ser un documento que se firme, é un documento polo que se vai rexir o traballo de toda a xente que traballa para o noso Concello, que, como decía, hai que agradecer o grande esforzo que fan en moitas ocasións. Pola nosa parte, pois eso, non vai haber problema para que se leve a cabo esta aprobación. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Bueno, pois na mesma liña, nos pensamos que cando hai vontade, cando hai diálogo por todas as partes que teñen algo que ver, en este caso, pois está máis que demostrado, non, con ese acordo unánime. Como decía, cando hai vontade por parte de todas as partes e hai diálogo, pois sempre se chega a un bo acordo, en este caso, pois un acordo consensuado. Evidentemente, non podemos esquecer que os traballadores municipais, sin eles e sin elas, pois sería imposible que este Concello funcionase, e, evidentemente, pois todo o que sexa, pois mellorar as súas condicións, pero non só mellorar as súas condicións, sino pois regulalas, non? E que haxa un acordo marco normativo que establezca pois con claridade todas as cuestións importantes, pois lóxicamente que menos, non? Que facelo. E como decía, pois cando isto se fai con consenso e con unanimidade, pois evidentemente non pode máis que ter pois o noso apoio, non? E evidentemente imos a votar a favor. Falaba o voceiro do grupo de goberno desa parte importante de Alberto Seijo, ao que tamén, como sabemos que se xubila nos próximos días, queremos agradecerlle o traballo feito e desexarlle evidentemente que disfrute e que teña unha boa xubilación e agradecer lóxicamente todo o traballo que fai todo o persoal funcionario e tamén o persoal laboral e, evidentemente, o traballo que, por parte da representación social dos sindicatos, pois tamén queda máis que amosado neste acordo. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro do grupo de goberno. Nada, simplemente, pois, evidentemente, agradecer o apoio de todos os grupos que así o manifestaron, pois, reiterar que é un acordo que sí que levou moito tempo negociar por esas casuísticas que comentei, sobre todo o que foi a estabilización de todos os empregados públicos, que a verdad que fixo que o Departamento de Persoal e que a Mesa Xeral de Negociación tivera que implicarse moitas horas para sacar adiante esa estabilización, así como tamén a terceira modificación da relación de postos de traballo, que axusta un pouco máis a realidade do día a día do Concello as situacións que ten o persoal, non? Reiterar, simplemente engadir un matiz en relación á afirmación que fixo a portavoz nacionalista en canto á documentación. A documentación entendo que se entregou en tempo e forma, e é verdade que onte, na fin de semana, revisando
o documento pois hubo un matiz nun artigo que, se mal non recordo, era no artigo 22, onde fala de xornada de xubilación, pois un matiz ortográfico que por iso pois se notificou a todos os portavoces desa pequena modificación, pero bueno, creo que estaba entregado en tempo e forma. Bueno, como dicía tamén na primeira intervención, pois esa vontade deste equipo de goberno pois de traer próximamente pois o convenio colectivo que tamén está aprobado na Mesa Xeral de Negociación, que tamén pois reflicte outra gran parte do día a día deste Concello. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Decir eso, que agardamos que continúen pola senda da negociación e do diálogo, porque vendo o que hai, pois, xurde máis efecto o millor que facer as cousas ás bravas e sin dialogar ca xente. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira popular. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade de todos os grupos, o cal celebro de corazón. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto quinto, suplemento de crédito número 43 de 2025, financiado con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, en xullo do ano 2023, fai agora 2 anos, o Concello adxudicou a obra de recuperación do edificio do Mercado Municipal por un importe de algo máis de 1.900.000 euros. Foi gracias a unha subvención de fondos europeos que achegaba ao Concello 1.400.000 euros e os 500.000 euros restantes eran achegados con fondos municipais. Logo desta contratación e do devenir das obras, o 16 de febreiro do ano 2025 recibiuse a obra completa sin ningún tipo de reparo, e durante a realización dos traballos dende do inicio dos mesmos, que foi alá polo mes de setembro hasta finais do ano 2024, pois se produciron unhas diferencias sobre as unidades nas medicións recollidas no proxecto e as levadas a cabo na propia execución de obra, o que supuxo unha variación destas unidades recollidas no proxecto dun 5,03% do presuposto de adxudicación. Estas medicións están acreditadas e contan co visto bon da Dirección de Obra e do arquitecto municipal, polo que a adxudicataria presentou unha certificación de liquidación por importe de 99.800 euros o día 4 de xullo de 2025. Esta certificación seguiu o trámite administrativo e foi informada polo arquitecto municipal o día 30 de xullo do 2025 e, segundo consta nos informes tanto da Dirección de Obra e do propio arquitecto municipal emitidos respectivamente o 10 de xullo e 11 de xullo do ano 2025, as obras foron levadas a cabo durante o prazo de execución da mesma. Polo tanto, tendo en conta que estamos ante traballos levados a cabo nun exercicio anterior e que a factura non contaría con financiamento afectado na axuda concedida polo Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana por importe de 1.482.000 euros, propónse facer fronte ao pagamento co remanente líquido de tesorería para gastos xerais, tal e como se fixo no anterior pleno cando estábamos a falar do comento das donas. Por aquel momento, aquela factura se correspondía a de donas, estou comentando, sobre unha modificación respecto ás obras e os achádegos producidas no devenir e no transcurso das mesmas. Neste caso, foron medicións que estaban contempladas no proxecto, unidades de obra que estaban contemplados, pero que a realidade na execución pois foi diferente. O tope máximo para poder producir este tipo de liquidacións é o 10% sobre o presuposto de adxudicación. Estamos a falar dun 5,03%, estamos a falar de que tanto Dirección de Obra e arquitecto técnico municipal dan o seu visto bon, está todo feito de acordo á Dirección de Obra e as unidades realmente executadas, e a maiores este importe non é subvencionado, non entraría en perigo, entendemos, a propia xustificación, posto que a obra foi recepcionada en tempo e forma e o pagamento desta liquidación pois se produce despois de que a empresa presentase a
oferta, perdón, a certificación de liquidación. As cuantías pagadas según proxecto e executadas según a contratación están evidentemente todo enviado xa pola plataforma e reitero que a obra foi recibido en prazo, en tempo e forma. Recordemos que esta obra non está todas as incluídas neste primeira fase de recuperación de edificios municipais, sufriron dúas prórrogas de oficio por parte do Ministerio, unha xenérica e unha segunda pola afección da DANA sobre os posibles proveedores ou empresas que se viron perxudicadas polo temporal, pola dana que sufriu a comunidade valenciana. Nós, en todo momento, cumplimos cos prazos establecidos e recepcionamos, reitero, no mes de febreiro a devandita obra. Por lo tanto, o que se propón ao pleno da Corporación é o seguinte, tal e como figura na proposta. Primeiro, levantar o reparo que formula a intervención no expediente de licitación en base aos informes técnicos emitidos pola Dirección de Obra ou Arquitecto Municipal e que se procedan aos trámites oportunos por parte da Alcaldía para aprobar a certificación final da obra, rehabilitación integral do mercado municipal de Betanzos, unha vez entre en vigor a modificación orzamentaria. Segundo, aprobar o expediente de suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesorería para gastos xerais nos conceptos e contías que figuran na memoria do Concelleiro Delegado de Economía e Facenda por importe total de 99.834,59 euros, expoñer este expediente público mediante un anuncio inserido no Boletín Oficial da provincia por 15 días, durante os cales os interesados e as interesadas poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o período citado non se presentaran reclamacións e, en caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. E terceiro e último, notificarlle este acordo ás persoas interesadas e comunicarlle aos servicios municipais para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que incluir nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Señora alcaldesa, unha vez acometida a obra e estando finalizada, creemos non podemos votar en contra da certificación final de la misma. Si tiene que ser con un suplemento de crédito, non queda máis remedio. Nuestro voto será de abstención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa, moi boa noite a todas. Ben, unha vez máis, como no pleno anterior, traemos a debate un expediente que ten a ver co pagamento dun traballo realizado o ano anterior ou o ano en curso. Como xa temos mencionado, a situación económica municipal é unha situación que nos preocupa e que nos preocupa moito, nos preocupa sobremaneira, porque hai cuestións que obviamente nos están a facer ben neste eido, no eido da xestión económica. Este expediente supón case 100.000 euros, son 99.800 euros para financiar obras no mercado de abastos, como se dicía, mediante un remanente de tesorería para gastos xerais. Pero claro, xa no pleno anterior, cando debatíamos ese recoñecemento extrajudicial de crédito sobre as obras do Convento das Donas, entre outras, poñíamos sobre a mesa ese informe do Servizo de Intervención desfavorável, en que se salientaba que realmente non existía tal remanente, senón que o que existe a día de hoxe nas arcas municipais é un remanente negativo de 1.230.000 euros. É dicir, que realmente non hai fondos para pagar este suplemento de crédito. Esta é a cuestión que nos preocupa e que nos preocupaba no seu momento. Entón, necesitamos máis matices sobre esta cuestión. Outro tema aparte é a obra en sí. Sabemos que non se trae a debate esta cuestión hoxe, pero xa que falamos do tema do mercado, pois hai 1.900.000 euros investidos de fondos europeos e fondos propios municipais e temos un mercado que non está funcionando. Unha primeira licitación que quedou deserta e unha segunda licitación, polo que se anunciou en prensa esta mesma semana, en que se van ofertar de maneira individual os diferentes postos tradicionais e de hostelería do mercado. Gustaríanos que nos explicase como se vai levar a cabo esta cuestión e que, vista esa primeira licitación que quedou deserta, se sigue sen valorar a xestión directa do conxunto do mercado municipal. Pedimoslle que nos aclare estas dúas cuestións na súa segunda intervención e nada máis nesta primeira quenda de palabra. Moitas grazas, voceira popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois, igual que no pleno anterior, pois, ben hoxe, pois, esta certificación desta liquidación de obra da rehabilitación do noso mercado municipal, evidentemente unha obra que está feita, está rematada, e se falta pois, unha parte por pagar, evidentemente non seremos nosos que digamos que non se pague, porque si é certo que algo recurrente neste salón de plenos, pois
pois todos esos pagos atrasados a proveedores nos que levamos insistido moito que había que procurar axilizalos e pagar o antes posible. Evidentemente non seremos nosos que poñamos ningún tipo de impedimento a que se pague unha cousa que está feita e que ademais quedou moi bonita e que evidentemente estamos nunha situación de impasse, que esa primeira licitación, como todos sabemos, non chegou a bo porto, pero agardamos que agora con esta segunda fórmula, digamos, que igual que a voceira nacionalista, pois si nos gustaría que nos aclarasen un pouco que como teñen pensado facer, pero agardamos que esa fórmula que chegue a un bo porto e que dunha vez por todas se poida abrir ese mercado municipal e que poida, como xa falamos moitas veces aquí, convertirse nun motor importante de desenvolvemento e de dinamización do noso casco histórico. O noso voto vai a ser a abstención, máis nada. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Ben, simplemente aclarar o tema da situación económica, da motivación deste suplemento de crédito. A factura entrou a principios de xuño no Concello, non hai que quedar sin pagar. Entrou o 30 de xuño, que foi cando a empresa liquidou os traballos realizados a maiores con esos excesos de medicións. Polo tanto, tiñamos dúas fórmulas para pagala. Unha contra orzamento corrente, posto que non estaba contemplada na adxudicación, son traballos a maiores e que nunha obra normal dun POS ou dunha obra de iniciativa municipal o 5% desa obra non é un monto importante e, polo tanto, normalmente van con recursos ordinarios do orzamento en vixencia. Neste caso estamos a falar do 5% de 1.900.000 euros, polo tanto son casi 100.000 euros e estamos a falar de que son facturas de traballos realizados no exercicio anterior. Polo tanto, en base a esa circular recibida polo Ministerio de Economía e Facenda, no que se decía que non é que se puidera, sino que era recomendable pagar esas débedas con proveedores con cargo remanente, optamos por esta vía. Si é certo que, tendo en conta o que se adeuda por ese mecanismo de pago, a ese plan de pago a proveedores no que estamos inmersos e que esperemos e que saiamos de cara ao exercicio anterior do mesmo, o remanente que se desprende da liquidación é positivo, pero comparando as dúas magnitudes se pode desprender que non existe ese remanente, pero si temos esa liquidez nas entidades bancarias. Polo tanto, entendemos que non vai haber un quebranto ás arcas públicas municipais. Donde habería un quebranto sería si tirásemos de recursos ordinarios para o pagamento desta factura. Polo tanto, óptase pola que entendemos que é a fórmula menos lesiva para o Concello. Sobre a licitación, efectivamente, a primeira licitación na que se incluían esos postos para un operador global para que explotar e xestionar todos os postos do mercado, eliminan, sin ter en conta eses postos tradicionais que se ian a licitar de forma directa, tendo conversas sobre todo con hosteleiros e hosteleiras de Betanzos, nos decían que esa fórmula de operador único que lles causaba un risco, que non estaban acostumados a ese tipo de xestión, que non había experiencias aquí na contorna, que sí é certo que noutros concellos e noutros lugares sí se está a facer así, por eso queríamos replicar ese sistema entendendo que estaba a funcionar, pero que non tivo éxito, e a vista foi que non se presentou ningún operador. Entón, en base a esas xuntanzas, a esas conversas, optouse, e así tamén nos lo pedían e nos decían a súa intención de que estaban interesadas en poder optar de forma individual aos postos existentes, e polo tanto o que se reformulou foi a licitación para que en vez de que esos postos sexan xestionados por un operador global, pois que sea cada posto xestionado
por unha entidade, por unha mercantil, por un autónomo, por unha empresa. Si é certo que nos propios pregos se recolle que todos os adxudicatarios pois terán que constituir unha especie de comunidade de propietarios para poder xestionar os asuntos que lles competen de forma común, é dicir, limpeza, apertura e pequenos mantementos. Pero o que si se mudou sustancialmente esa forma de pasar dun operador único para un operador individual para cada un dos postos. Mais ou menos replicar o tradicional do mercado, cada plancha de peixería, cada frutería ou cada carnicería era dun operador, pois vai a ser así con esta nova licitación en todos os casos, en todos os postos existentes. E esperemos que esta licitación si teña o éxito que entendíamos que ia ter a primeira. O prazo para presentar as ofertas se ampliou hasta o 23 de setembro, creo que 23 ou 27, non recordo ben, pero hasta esa terceira semana de setembro, posto que estamos nunha época estival e na que a hostelería ademais en Betanzos, como no resto de Galicia, pois os meses de xullo e de agosto son os de maior traballo para eles e polo tanto que teñan o tempo suficiente para poder preparar as ofertas e presentarse á licitación con total tranquilidade e podendo realizar unha oferta ben feita e ben elaborada. Moitas grazas. Moitas grazas, voceira nacionalista. Moitas grazas. Ben, sobre a cuestión económica, agardemos que efectivamente ese quebranto que o voceiro do equipo de goberno menciona non se produza, claro que sí, porque non están as contas para máis florituras. Tamén esperamos que ese novo modelo que propoñen para os estaleiros locais funcione, que efectivamente se animen e que o mercado recupere o seu papel central e dinamizador do casco histórico. Sobre a nosa postura nesta cuestión nos facilitaremos sempre que os provedores e os contratistas cobren polo seu traballo, polo traballo que desenvolveron, e a nosa postura, a nosa posición vai ser a abstención. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Ben, pois queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista e a abstención dos concelleiros non adscritos do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto sexto, é a aprobación do proxecto de reforma do Parque Infantil do Pasatempo e a aprobación da solicitude dunha subvención para cometer o investimento á Deputación da Coruña. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, grazas, señora alcaldesa. Ben, o mantemento e a mellora dos parques infantís e dos espacios públicos para a veciñanza pois está sendo unha prioridade para este goberno. Prova delo o vemos nas novas infraestructuras que se levaron a cabo, como son esos dous parques do casco histórico, con elementos e xogos infantís cada un deles, ou a recuperación de espacios para a veciñanza, que as obras xa iniciadas no barrio da Condesa, ou esa creación dos hortos urbanos en Bellavista. Ou mesmo o parque infantil da Praza do Emigrante, que na impermeabilización do devandito espazo público pois contouse con a instalación dun novo espazo para as crianzas que non se contábamos con el nesa zona do concello. A maiores de todas estas novas instalacións pois están levando a cabo outras melloras en diversos parques infantís, como temos, por exemplo, recentemente no da piscina municipal. Ademais, se levaron a cabo varios proxectos que xa teñen o financiamento asegurado a través de diversos plans provinciais, como é o Parque Infantil da Ribeira, a mellora do Parque Infantil de Pintor Seijo Rubio ou os dous parques infantís da Condesa. Unhas das cuestións que tiñemos como prioridade era a recuperación do Parque Infantil do Pasatempo, que é o que de maiores dimensións do noso concello, o que probablemente teña maior uso con diferencia, tanto de veciños e de veciñas de Betanzos como de visitantes da comarca que veñen a Betanzos e aproveitan o Parque Infantil tamén para o seu esparcemento e, polo tanto, ao ser máis utilizado, pois é o que sufre un maior desgaste. Nos está levando que todos os anos temos que facer en diversas épocas pois multitud de tarefas de mantemento e a vida útil deses xogos pois xa está preto da súa finalización. Agás os máis novedosos que se colocaron pois fai unhos anos e que xa eran xogos de carácter inclusivos.
Polo tanto, por estes motivos, no seu momento, elaboramos un proxecto que presentamos a fondos europeos para a rehabilitación da Parque Histórica do Parque, que quedaría pendente tras as actuacións xa realizadas a través dese convenio ca Deputación Provincial da Coruña ou as dúas fases que licita a Xunta de Galicia con esos fondos de recuperación para bens de interés cultural no camiño inglés. E incluíamos tamén nese proxecto pois, que presentamos a maiores a tematización dese parque infantil. Non fomos afortunados nese proxecto ambicioso que non obtivo financiamento e, polo tanto, tratouse de buscar financiamento para un proxecto xa máis pequeno, pero que sí que entendemos que vai a ter un impacto e unha mellora positiva no parque, e dende a alcaldía se mantiveron conversas con distintas administracións para buscar fontes de financiamento para poder levar a cabo esta recuperación do Parque Infantil do Pasatempo. Nestas conversas asegurouse e obtívose o compromiso da Deputación Provincial da Coruña para financiar un proxecto que dunha cuantía de 300.000 euros cofinanciados entre Deputación Provincial e Concello de Betanzos, achegando a propia Diputación o 80% destos 300.000 euros e o Concello o 20%. Logo destas conversas, o día 13 de febreiro do ano 2025, en Xunta de Goberno, aprobouse solicitar á Deputación Provincial da Coruña esta axuda. A Deputación Provincial da Coruña aperturou a plataforma Subtel para poder xa ir tramitando esta petición, e tal e como figura nas bases de execución dos orzamentos provinciais e no regulamento das subvencións nominativas aprobado no ano 2012 pola dita Diputación, o Pleno da Corporación ten que aprobar o proxecto e aprobar a solicitude definitiva. Polo tanto, hoxe propoñemos a este Pleno da Corporación aprobar o proxecto de mellora deste parque infantil, que ten ese importe de 300.000 euros, e solicitarlle a Deputación Provincial da Coruña o 80% do financiamento, esos 240.000 euros, e os 60.000 euros restantes serían achegados polo propio Concello. Polo tanto, paso a dar a lectura aos acordos que figuran no expediente. Primeiro, prestar aprobación ao proxecto de reforma do Parque Infantil do Pasatempo, redactado pola consultora Solucións Técnicas de Ocio SL, por importe de 247.998,78 euros máis 52.066 euros de IBE, sendo o importe total de 299.999,87 euros. Segundo, solicitar a Deputación Provincial da Coruña unha aportación do 80% para levar a cabo os traballos da reforma do Parque Infantil do Pasatempo con sonte o proxecto de obra. E terceiro, adquirir o compromiso de reter o importe da aportación municipal con cargo ao orzamento municipal vixente, prestar aprobación ao gasto polo importe de 59.999,97 euros, cantidade que supón o 20% do importe do proxecto de obra. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Ben, gracias, señora alcaldesa. Imos apoiar este proxecto de mellora do Parque Infantil do Pasatempo, porque calquera actuación que supoña avanzar no cuidado dos espazos para a infancia, consideramos que tanto positiva como necesaria. Agora ben, pensamos que é importante que tamén abramos o foco, porque as necesidades das familias e as necesidades dos máis pequenos cambiaron. Hai exemplos noutros concellos que demostran que podemos ir moito máis alá. Por iso, neste mesmo pleno, propoñemos para debate unha iniciativa que vai nesa dirección, pensar os parques doutro xeito, con máis funcionalidade e tamén adaptados para todo o ano. Apoiar este proxecto é un paso, pero abrir o debate sobre como deben de ser os parques infantís do futuro tamén o é. Imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Como ben explicou o compañeiro do equipo de goberno, temos diversas actuacións debido a estas subvencións que conseguimos da Deputación, como xa dixemos en outras ocasións, pena que non sexan máis e para máis diversas cousas para poder ir mellorando pouco a pouco a nosa vila. Parecenos correcto, é dicir, o parque é un parque grande que, como se indicaba, non só se utiliza polos veciños de Betanzos, sino tamén polos que nos veñen a visitar, co cual parecenos unha actuación correcta, o noso voto vai ser favorable. Grazas. Moitas grazas, voceira popular.
os parques infantís son un tema recurrente neste salón de plenos, non só o Grupo Municipal do Partido Popular, pero sí é certo que nós, tanto a través de rogos e preguntas como tamén en formato moción, en moitas ocasións temos trasladado esa necesidade de mellora dos parques infantís, poñendo en riba da mesa o deterioro de moitos deles. Polo tanto, benvida sexa, evidentemente, este proxecto para a mellora do parque máis grande e máis utilizado do noso Concello. Si que, eu leín o proxecto en sí, pero, un documento arduo, non sei se me escaqueou aí polo medio, o que non vin é si se vai a dar accesibilidade cognitiva a través de, sistema braille, pictogramas, si nos lo poden aclarar. Evidentemente, como decía, o noso voto vai a ser favorable. Gracias. Moitas grazas, voceiro do Grupo de Goberno. Vale, moitas grazas, señora alcaldesa. Sobre a última pregunta, lle quero dar unha alegría ao concelleiro dos non adscritos sobre o cumprimento das mocións, non, para que vaya xa apuntando de que estamos a cumprir dentro das nosas posibilidades. No ese momento nos comprometimos, creo que era a petición do Bloque Nacionalista Galego, de ir incluindo esta serie de elementos en todos os xogos infantís, e neste proxecto todos os xogos son inclusivos e todos van a levar ese tipo de pictogramas, e para que todos os nenos e nenas, independentemente de si teñen algún tipo de disfuncionalidade intelectual ou de outro tipo, que poidan disfrutar exactamente igual que o resto dos nenos e das nenas. Efectivamente, un tema recurrente dos parques infantís, e é tan recurrente que no que vai de mandato, como mínimo, teremos recuperado este parque infantil do Pasatempo, os dous parques infantís existentes na Condesa, o parque infantil da Ribeira, o parque infantil de Pintor Seijo Rubio, todos con novos investimentos por parte da Deputación Provincial da Coruña, a maiores de a instalación de outro tipo de xogos na Condesa, na praza de Enrique Riego, ou da recuperación desos espacios para a veciñanza nese mismo barrio. Polo tanto, dentro das nosas posibilidades, están invertindo unha cantidade inxente de fondos na recuperación e rehabilitación e na creación de novos espazos, como foi tamén como decía con anterioridade, na praza do Emigrante. Poderíamos ir a máis? Probablemente, pero para ir a máis teríamos que recortar noutros aspectos, e temos que ir en función das posibilidades do Concello. Creo que se está facendo un esforzo importante neste aspecto. Tamén temos outro proxecto que poderemos executar ao longo deste mandato, e así o esperamos, como é a cuberta do Parque Infantil de Pintor Seijo Rubio, unha vez que se rehabiliten os xogos, para poder usalo durante todo o ano, independentemente da climatoloxía, ou o Parque Infantil en Biuxa, cando demos resolto un problema existente ca demarcación de carreteras do Estado referente ao peche perimetral do dito parque, que a pesar de estar nunha zona que non debería de ter ningún tipo de influencia para a P9, si está dentro desa zona de afección, e temos que intentar chegar a un acordo con o Ministerio de Transportes para poder levar a cabo ese peche perimetral de seguridade mediante unha actuación branda, pero que garantice a seguridade das crianzas. Nada máis que engadir, e que estes aspectos van a seguir sendo unha prioridade para este goberno municipal. E agradecer a Deputación Provincial da Coruña tamén que teña ben financiar mediante un convenio nominativo esta actuación, ao igual que o fixo ca Feira Medieval co galo do seu 25 aniversario na edición anterior, ou con esta obra en curso de recuperación de espacios para a veciñanza, que tamén é outro convenio nominativo. Nada máis que engadir. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Cando se fai oposición, igual que se di o que se pode mellorar, tamén temos que recoñecer, lóxicamente, que sí que é verdade que se está priorizando os parques infantís, sobre todo nesta legislatura, máis ao noso favor a proposta que vamos a debatir na seguinte moción, porque o que pretendemos é propoñer ideas para complementar e para facer máis usables durante todo o ano eses parques infantís. Continuamos na seguinte. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Simplemente agradecer a cuestión dos pictogramas, agradecemos que se vaya mudando esta cuestión, que se fagan
parques máis inclusivos para todos os rapaces e agradecemos eso, que se vaya estendendo ao resto dos parques que vayamos modificando. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceira. Ben, pois debatido o asunto, entendo que se aproba por unanimidade de todos os grupos, señor secretario. Así que pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do concelleiro non adscrito relativa á mellora dos parques infantís de Betanzos. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, continuamos falando de parques infantís e procedo a dar lectura á nosa proposta neste lugar para que os veciños de Betanzos poidan coñecela. Os parques infantís son moito máis que espacios de lecer. Son lugares para socializar, para medrar e para favorecer a conciliación das familias. En Betanzos, male contar con varios destes espazos, moitos presentan importantes carencias á hora de adaptarse ás condicións climatolóxicas actuais. Durante o verán, os elementos de xogo e o solo de caucho alcanzan temperaturas moi altas, dificultando o uso destes parques durante boa parte do día. A ausencia de sombra ou zonas cubertas supón unha limitación para nenos e nenas, especialmente nos días de calor ou de choiva. Estas deficiencias teñen solucións sinxelas e xa aplicadas noutros municipios, como a instalación de pérgolas, toldos ou arbolado, así como a montaxe dunha cuberta en algúns dos parques xa existentes para facelo utilizable todo o ano. Ademais, cada vez máis concellos apostan por crear zonas de auga lúdica, con pequenos chorros ou fontes programadas que permiten refrescarse e xogar sen riscos, adaptadas para a infancia e sen necesidade de estructuras complexas. Sería unha proposta pioneira en Betanzos e unha forma atractiva de mellorar a calidade dos espazos públicos. Un concello que pensa na infancia é un concello máis amable, máis vivo e máis comprometido co benestar común. Polo exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, que o Concello de Betanzos elabore un plan progresivo para dotar de sombra os parques infantís do municipio, dando prioridade aos máis utilizados. Segundo, que se cubra parcialmente algún dos parques infantís existentes, para garantir o seu uso tamén nos días de choiva ou mal tempo. Terceiro, que se estude a viabilidade e posible localización dunha zona de auga lúdica infantil, como espazo de xogo seguro durante o verán. E cuarto, que se informe públicamente das actuacións previstas nos parques infantís do municipio, prazos e orzamento, garantindo a participación veciñal e a transparencia. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Pois nada, como xa dixemos anteriormente, os parques son importantes para as nosas crianzas porque é o sitio onde desarrollan boa parte da súa infancia. O das árbores xa o comentamos en outras ocasións, que é verdade que deberían de ter máis sombra ou as árbores plantarse un pouco máis grandes para que, pois eso, adecúen millor o espacio das crianzas. Simplemente puntualizar que o do Parque da Auga non o vemos moi operativo, porque, a ver, aparte de que habería que poñelo a funcionar, habería que vixialo e habería que, pois eso, non é só auga da villa que sale por unha tubería, é dicir, de todas formas, eso non vai ser impedimento para que nos votemos a favor desta moción, parécenos correcto a mellora desos parques, como xa dixemos en moitas ocasións, e simplemente puntualizar eso. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Gracias, señora alcaldesa. Ben, entendemos que esta moción resulta positiva no fondo, inda que vemos que é un pouco insuficiente no alcance e detalle. Os parques infantís deben ser espazos seguros, accesibles, inclusivos e sostibles. A súa función non só é lúdica, senón tamén educativa, social e integradora. Compre garantir que todos os nenos e nenas, con independencia das súas capacidades físicas, cognitivas ou sensoriais, poidan disfrutar delas en igualdade de condicións. Ademais das melloras climáticas que se propón, que nos parecen perfectas, é urxente abordar un mantemento continuo, a inclusión de elementos adaptados e a supervisión do estado dos materiais, moitos dos cales presentan desgaste ou perigo potencial. Tamén é clave establecer un protocolo de participación veciñal e revisión técnica periódica. Polo tanto, gustaríanos engadir 3 puntos máis á moción, se a aceptan. O noso voto vai ser favorable se acepten ou non, pero nos gustaría engadir 3 puntos máis, que sería incorporar criterios de accesibilidade universal en todos os novos proxectos, que xa o voceiro comentou que xa se está a engadir, e nas reformas dos parques que xa están, intentar incluirlos. Solo accesible para cadeiras de rodas, xogos adaptados para nenos e nenas con diversidade funcional e sinalización con pictogramas. Crear un protocolo municipal de mantemento e revisión periódica dos parques infantís, no caso de que exista, que se transmita a todos os grupos para que o podamos valorar,
e habilitar canles de participación veciñal e transparencia, permitindo que as familias poidan achegar suxestións, incidencias, propostas por medio de algunha sección específica na web municipal, posto que son os que máis usan e participan destes parques. Mais nada. Nesta primeira. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, falar dos parques infantís é, evidentemente, falar do modelo de cidade, de convivencia, de igualdade, de oportunidades e tamén de dereitos. O dereito das crianzas a xogar, a medrar, a vivir en contornas seguras, cuidadas e accesibles. E falar diso é falar tamén de como entendemos a política desde este goberno municipal, con responsabilidade, con planificación e co compromiso co ben común. Desde o goberno municipal levamos tempo traballando nesta liña, porque somos plenamente conscientes da importancia destes espazos públicos para a vida diaria das familias. E por iso decidimos abordar a súa mellora non de maneira puntual nin improvisada, senón cun enfoque máis global, con análise, planificación e propostas concretas. Sabemos que as cousas non se resolven con un único proxecto nin con un anuncio illado. Por iso elaboramos unha folla de ruta clara e sostida no tempo e os resultados están á vista ou tamén se ampliarán as nosas vistas. Así o demostran, por exemplo, os 3 novos parques infantís que puxemos en marcha neste mandato, o da Rúa da Travesa, o de Cabildos e o que se instalou na Praza do Emigrante. Trátase de actuacións xa executadas, pendentes da súa apertura debido á falta da remisión da certificación final por parte das empresas adxudicatarias. Son os 2 primeiros parques situados no casco histórico de Betanzos, o investimento supera os 782.000 euros. Unha mostra clara da nosa aposta por facer do casco histórico un espazo vivo, habitado e pensado tamén para as crianzas. E no caso de Biuxe, investiránse tamén case 90.000 euros para dotar esta parroquia dunha infraestructura moderna e accesible para os máis pequenos. Tamén temos aprobada a renovación integral do Parque de Pintor Seijo Rubio con un investimento de 93.000 euros e logo executarase a súa cubrición parcial cun investimento adicional de 188.000 euros, unha obra xa incluída nun pasado plan de obras e servizos da Deputación da Coruña. Tamén estamos investindo preto de 144.000 euros na renovación de 2 parques da zona da Condesa, o do Convento das Donas e o do centro da Condesa. No Parque da Ribeira está prevista unha actuación de 75.000 euros e no da piscina investíronse 50.000 euros. No pasatempo, estudamos no seu momento cubrir a zona infantil situada dentro do propio parque, pero o Patrimonio da Xunta de Galicia rexeitou esta opción ao tratarse dun ben catalogado. O que sí é verdade é que a realidade do parque infantil actual é que leva máis de 30 anos sen renovarse, e por iso apostamos por unha intervención integral. Neste mesmo pleno acabamos de aprobar un convenio coa Deputación da Coruña que permitirá crear un novo parque temático dentro do pasatempo, cun investimento de 300.000 euros que suporá a renovación completa da área infantil existente e contribuirá, como dicía anteriormente o portavoz socialista, a poñer en valor este espazo singular, respetando sempre o seu carácter histórico e patrimonial. Con todo isto, falamos de 10 actuacións concretas en parques infantís. Entre novas construcións e renovacións integrais estamos mellorando ou creando 10 espazos públicos de xogo e convivencia repartidos por toda a cidade. É unha cifra que resume ben a dimensión do traballo que estamos a facer desde o goberno municipal. A isto hai que sumar os arredor de 50.000 euros destinados no último ano ao mantemento, supervisión e certificación técnica dos 21 parques infantís cos que conta hoxe Betanzos. Un traballo constante que non sempre se ve, pero é imprescindible para garantir a seguridade e o bo uso destas instalacións. En conxunto, este goberno municipal leva investido ou ten proposto investir preto de 2 millóns de euros en parques infantís ao longo de todo o mandato. Unha cifra que non deixa lugar a dúbidas. Estamos ante unha aposta política firme, sostide perfectamente visible. Un compromiso real cun modelo de cidade que entende o espazo público como un dereito, que coida os barrios e as parroquias e que pon a infancia
no centro das políticas locais. Tamén é certo que non todos os parques están perfectos todos os días. Hai desgastes, incidencias e hai erros que corrixir. Pero detrás de cada situación hai un seguimento técnico e hai unha resposta e hai unha administración que neste caso actúa sempre con rigor e con responsabilidade. E tamén queremos deixar claro que os proxectos que temos en riba da mesa non son promesas futuras nin ideas abstractas. Son actuacións xa aprobadas con proxectos técnicos redactados e que se atopan na fase previa á súa licitación ou contratación. Un traballo que require xestión, seguimento e coordinación e que está a desenvolverse con seriedade desde este goberno local. Seguiremos tamén explorando alternativas aos modelos tradicionais de parque, sempre que sexan útiles, viables, seguras e compatibles co clima da nosa contorna. Porque innovar é positivo, pero gobernar tamén é priorizar. En esa liña queremos situar a proposta dunha zona de auga lúdica, que mencionan na súa moción. Pode parecer atractiva, sí, pero por hoxe non é unha prioridade, nos consideramos que non é unha prioridade real para Betanzos. Nin pola súa escasa funcionalidade anual, nin polo custo de instalación e, sobre todo, mantemento e garantías sanitarias. E nós, como goberno, temos a obriga de actuar con responsabilidade e de poñer os recursos públicos onde realmente fan falta. Por todo isto, compartindo o espírito da moción, votaremos a favor, porque entendemos que queda aínda traballo por facer, pero tamén creemos que imos polo bo camiño. Estamos mellorando os espazos públicos con planificación e investimento, facendo realidade proxectos que responden ás necesidades reais das facendo realidade a proxectos que responden ás necesidades reais da veciñanza, e iso ao final é o que nos move, que é seguir facendo Betanzos dunha cidade máis accesible, máis cuidada e mellor para todos, especialmente para os nosos maiores e, como non, para o futuro da nosa cidade, que son os máis pequenos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, contestándolle primeiramente, pois xa que acaba de falar o voceiro do grupo de goberno, ben, eu agradezo a súa franqueza, lóxicamente, gobernar e priorizar. Vostede ten toda a razón e a iniciativa de goberno parte de vostedes, que son o goberno municipal da cidade. Novamente, xa nos anuncian que imos aprobar unha moción non vinculante e un acordo non se vai a cumprir. Pero, bueno, entendo que, lóxicamente, teñen que establecer o seu plan para os parques infantís e, bueno, nos aportamos esta proposta como idea que nos trasladan os veciños e vostedes, lóxicamente, teñen esa iniciativa. Ben, falando dese parque de auga lúdica, respondendo ya a voceira do BNG, ben, hai moitas formas para evitar ese gasto de agua e todo eso. Se viaxa un pouco por aí, verá que hai sensores, que cando nos se acerca a auga comeza a sair, que logo se deixa de gastar auga, é dicir, hai moitas opcións. Ben, xa coa emenda do PP, pois, accesibilidade total, un protocolo de mantemento, participación veciñal, non podemos negarnos, aceptamos esa engádega, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas, vocera nacionalista. Non dixen gasto de auga, dixen gasto de mantemento, é dicir, que un parque lúdico de auga non se pode abrir así e deixalo sin vixiar. É dicir, solo eso xa significa pagar un soldo máis a maiores para que vixíe ese parque, para que o abra, para que o peche e para que o regule. Non me estaba referindo ao gasto da auga. De todas formas, volvo a insistir na miña primeira intervención. Entendemos que é unha cousa en positivo, apoiamos o que decía o compañeiro do grupo do PP, é dicir, ten que ser accesible para todas as crianzas e, sobre todo, seguro para todas as crianzas. E nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois agradecer que se incorporen as emendas, estes 3 puntos. E, bueno, ao voceiro do Partido Socialista, esperemos que en todas esas actuacións se teñan en conta os criterios de accesibilidade que deberían de ser prioritarios. Mais nada, grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Sí, dúas cuestións. Primeiro, contestarlle ao primeiro que falou, que foi ao concelleiro non adscrito. Evidentemente, aprobamos a moción porque creemos nela e, ademais, ten 4 puntos que estamos plenamente de acordo en 3. Únicamente
No punto segundo, que fala, no, punto terceiro, que falan de que se estude a viabilidade de posible localización dunha zona de auga lúdica infantil, pero creo que do resto estamos todos de acordo porque, como xa falei na primeira intervención, pues, xa existe un protocolo, unha folla de ruta, como mencionei, xa existen algún proxecto para a cubrición de algún parque, como é en Pintor Seijo Rubio, e creo que foi un bastante extenso, que fai vostede a relación no punto cuarto, con que se informe públicamente as actuacións previstas, dos prazos e orzamento destes parques, non? En canto aos acordos do Grupo Popular, que as emendas que queren, os acordos que queren engadir a esta moción, estamos plenamente de acordo, porque así se fai. Todos os parques que se proxectan, pois evidentemente teñen en conta pois, que adaptabilidade, accesibilidade, todas aquelas cuestións que ademais son de lei a día de hoxe, non? Tamén no último punto pareceme que falan a creación dun cale de suxestións para a remisión de propostas e incidencias. Cabe decir que nese sentido o cale de comunicación que máis empregan as familias a día de hoxe é o WhatsApp do Concello de Betanzos, a través do cal pois continuamente pois sí que nos chegan incidencias e resolvemos coa maior velocidade posible e que, bueno, que está funcionando bastante ben e que, por tanto, consideramos que existe. Insistir en que creemos que aínda que a moción non sexa vinculante, é unha moción que estamos implicados, estamos vinculados plenamente neste traballo e os resultados pois estánse a ver e nos próximos meses pois todos os veciños, tanto da zona rural como da zona urbana de Betanzos, pois verán esa vontade política de darlle unha volta aos parques de Betanzos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ben, pois entendo, señor secretario, que con ese engadido por parte do Partido Popular aceptado polo concelleiro non adscrito, esta moción queda aprobada por unanimidade. Eu só quería aclararlle ao concelleiro non adscrito que en canto a esa zona de auga lúdica infantil, entendendo-a como unha aportación positiva de algo que aquí non existe, asegúrolle que o que menos nos preocupa desto é o gasto en auga. Si outras derivadas de crear algo así en Betanzos. É verdade que existen diversas modalidades que hai noutras cidades, sobre todo en cidades onde o clima bueno, cando menos que eu coñeza, o clima é moito máis seco, moito máis cálido que na nosa zona. Hai diferentes modalidades, pero sí é verdade que en calquera delas o menos preocupante para este grupo de goberno, e entendo que para calquera grupo de goberno, é o gasto en auga, seguro yo. Ben, pois aprobado por unanimidade, pasamos ao punto seguinte. Señor secretario. O punto seguinte é a moción do BNG sobre posta en marcha dun plan municipal de vivenda. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. O Concello de Betanzos é un municipio cunha marcada actividade turística ao longo de todo o ano, especialmente en tempada alta, onde moitas das vivendas son destinadas a uso turístico de curta duración. Segundo datos do Rexistro de Empresas de Actividades Turísticas, a Xunta de Galiza, o número de vivendas de uso turístico sitúase nas 154. Con todo, a realidade evidencia unha cifra maior, o existir en vivendas destinadas a este fin que carecen da regulación e control, como pode comprobarse visitando os portais de webs especializadas. Esta proliferación das BUT
supón unha reducción da oferta da vivenda dispoñible para alugueiros de longa duración e unha carga adicional para os servicios públicos municipais, xa que o Concello de Betanzos non percibe unha compensación pola actividade económica que supoñen estas vivendas ao non existir unha taxa turística que compense o uso intensivo dos servicios e infraestructuras municipais. Por outra banda, Galiza presenta unha elevada porcentaxe de vivendas baleiras. Segundo os datos do INE do 2021, Galiza conta con 506.370 vivendas desocupadas, un 28,8% do seu parque inmobiliario, case o doble da media estatal. A pesar de que non dispoñemos de datos específicos, para Betanzos é razoable pensar que en maior ou menor medida esta realidade tamén se produce no noso concello. Se as cuestións engadimos a suba generalizada e constante dos prezos da vivenda, tanto en alugueiro como compra, a conclusión é clara, corremos o risco de que a oferta existente non satisfaga a demanda, resultado dunha escaseza de opcións de alugueiro e un incremento significativo nos prezos de compra. Esta situación dificulta o acceso á vivenda, especialmente á poboación moza e ás familias con rendas máis baixas. Dende o BNG consideramos que a vivenda debe de ser un dereito garantido polas administracións públicas e non un ben suxeito á especulación. Compre unha política pública decidida que mobilice o parque de vivenda existente, promova o alugueiro accesible e regule o uso turístico da vivenda. Apostamos por un modelo de concello sustentável, cun crecemento ordenado e xusto, onde vivir dignamente sexa posible para todas as persoas. Por iso, vemos necesario implementar unha serie de medidas tales como a regulación, el límite de vivendas de uso turístico, establecer unha ordenanza municipal que regula as vivendas de uso turístico exixindo o seu rexistro e licenza correspondente e limitando o número destas por zonas. Esta medida, que xa foi debatida neste pleno e aprobada en setembro do 2024, permitiría controlar a proliferación de aloxamentos turísticos, garantindo que non afectase negativamente a disponibilidade de vivendas para residentes habituais e asegurando que contribuísen equitativamente ás finanzas municipais mediante unha taxa turística. 2. Elaborar un censo municipal de vivenda baleira e a creación dunha bolsa de vivenda a precios taxados. Realizar un rexistro detallado das vivendas desocupadas no municipio e establecer unha bolsa de vivenda en alugueiro e venta con prezos taxados. A medida permitiría ter un coñecemento preciso da situación da vivenda de Betanzos e facilitaría o acceso a vivendas a prezos razoáveis para aqueles colectivos con maiores dificultades. 3. Movilización da vivenda baleira. Crear incentivos para que os propietarios de vivendas desocupadas as poñan no mercado de alugueiro, especialmente a precios accesíveis. Isto podería incluir bonificacións ou gravames fiscais, programas de alugueiro garantido ou axudas en asesoramento para a rehabilitación. Deste xeito, aumentaríase a oferta de vivenda disponible sin depender só de novas construcións, aproveitando o parque mobiliario xa existente. 4. Fomento da restauración de vivenda, implementar programas de axuda á rehabilitación de inmóveis en estado de abandono ou ruína, facilitando a súa posta en uso como vivendas habituais. Isto non só incrementaría a oferta de vivenda, senón tamén contribuiría a mellorar a imaxe do casco histórico de outras zonas da cidade. A implementación deste tipo de medidas a través dun plan municipal de vivenda permitiría ao Concello afrontar de maneira integral os desafíos actuais en maneira de vivenda, garantindo o dereito a unha vivenda digna para toda a veciñanza e promovendo un desenvolvemento urbano sostible e equilibrado. Por todo o que acontece, o Grupo Municipal do BNG solicitamos a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal a elaborar un plan municipal de vivenda que inclúa un diagnóstico actualizado da situación da vivenda, así como a definición de medidas concretas que contribúan a garantir a vivenda a prezos accesibles e que poidan contar coas seguintes medidas: posta en marcha dun censo municipal de vivenda baleira e infrautilizada mediante o cruzamento de datos do padrón, consumo eléctrico, recibos de IBI e outras fontes disponibles.
creación dunha bolsa municipal de vivendas en alugueiro e venta a prezos taxados, priorizando o acceso a colectivos vulneráveis, establecemento dunha ordenanza municipal para a regulación das vivendas de uso turístico que inclúa a obrigatoriedade dun rexistro e a obtención dunha licencia municipal, a súa limitación por zonas, un réximen de inspección e sanción para vivendas ilegais e a creación dunha taxa turística cuxos ingresos se destinen a políticas sociais e de vivenda. Fomentar a movilización da vivenda baleira mediante bonificacións no IBIC para que empoñan alugueiro vivendas baleiras por un tempo mínimo e a prezos taxados, a aplicación dunha recarga no IBI ás vivendas baleiras durante longos períodos ou a posta en marcha dun programa de alugueiro garantido co Concello de Betanzos como intermediario. Impulso á rehabilitación de vivendas en ruínas e inmobles deteriorados ou abandonados. Remitir este acordo aos grupos políticos con representación no Parlamento de Galiza, na Xunta de Galiza, o Goberno do Estado e a FEGAMP para que tomen nota e impulsen medidas complementarias no seu ámbito competencial e facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumplir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, compartimos a preocupación do BNG polo acceso á vivenda, pero non certos enfoques desta moción que consideramos están máis centrados igual en penalizar ao propietario que non en lugar de incentivar o alugueiro. Evidentemente a vivenda é un dereito, pero tamén é unha propiedade privada. Se tratamos aos propietarios como culpables de ter unha vivenda baleira, penso que tamén hai que ter en conta pois outros factores. Moitas veces hai vivendas que se usan de forma estacional ou simplemente non figuran de forma correcta. Pretender identificar os propietarios cruzando datos como os do padrón ou do consumo eléctrico, aparte de ser pouco fiable, pode dar lugar a injustizas. En lugar de recargas fiscais, o camiño debe ser a seguridade, debe ser as garantías e, sobre todo, as bonificacións aos propietarios que poñan vivendas en alugueiro, sobre todo a prezos accesibles. Se non hai confianza, non vai haber colaboración. No caso das vivendas de uso turístico, ben, pois a nosa opinión pasa por buscar o equilibrio. É importante evitar a súa proliferación descontrolada, pero tamén é importante recoñecer o valor que ten o turismo como actividade económica, sobre todo na nosa cidade de Betanzos. Ben, valoramos positivamente e compartimos a preocupación polo acceso á vivenda, ademais de entender que o Concello debe poñer en marcha políticas que faciliten o alugueiro a prezos razonables e a rehabilitación do parque inmobiliario, e é por iso que imos a votar favorablemente, mais amosamos a nosa preocupación por ese enfoque do BNG neste tema, máis centrado en castigar que en construir solucións reais. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Alcaldesa, ben, pois compartimos a proposta, a moción do Bloque Nacionalista Galego, que é dicir, unha moción propositiva e en positivo, evidentemente, para tratar pois de poñer freo ou de avanzar e mellorar nun problema que non é único no noso Concello, pero evidentemente no noso Concello pois todos e todas coñecemos cal é a situación, a dificultade para acceder a unha vivenda, sexa tanto en aluguer como no sistema de compra-venta. É certo que xa temos falado, citaban na moción nacionalista que en setembro do ano 2024 xa trouxemos o Grupo Popular aquí unha moción para tratar de regular esa proliferación das vivendas, das BUTs, das vivendas de uso turístico. É algo que evidentemente crea riqueza, é dicir, hai un movimento económico, eso é dicir, lóxicamente moi lícito e moi lóxico, que decir, por parte dos propietarios, pero que sí que nos preocupa, nos preocupaba xa nese momento, nos sigue preocupando agora, bueno, pues ese crecemento non exagerado. Salíamos aí nos rankings casi bueno, pues da área metropolitana da Coruña e comparando tamén ca comarca de Betanzos, non? Pois por ese crecemento non exagerado que houbo nos últimos anos e, polo tanto, bueno, evidentemente non se lle pode poñer un freo aos propietarios e propietarias de vivendas que fagan con elas
o que consideren oportuno, pero sí debe de haber unha regulación e que todos xoguen, pois, lóxicamente, coas mismas regras do xogo. Como decía, parécenos importante, parécenos interesante, e todo aquilo que poida o Concello de Betanzos sumar e mellorar, pois iría engadido. Por exemplo, agora mesmo hai unha convocatoria de axudas da Xunta de Galicia nesa mesma liña que se chama Fogar Vivo, no que se pretende precisamente mobilizar ese mercado de vivendas baleiras e animar de alguna maneira aos propietarios e propietarias as que os poñan en circulación a través de axudas aos seguros de multirrisco, aos seguros de impagos e tamén para axudar, digamos, a adaptar as vivendas no interior e tamén a rehabilitar. Son pequenas axudas, pero, que o obxectivo final é que os propietarios se animen e que teñan, de alguna forma, algún sistema que lles ofreza tranquilidade, precisamente por esos posibles impagos ou a cubrición desos seguros multirrisco. E, como decía, parécenos interesante, polo tanto, o noso voto vai a ser favorable, máis nada. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, brevemente, como se dixo por parte de todas as voceiras e voceiros, e como todos podemos comprobar, pois o problema do acceso á vivenda, ben sexa a vivenda de alugueiro ou a vivenda en compraventa, pois é un problema acuciante para a sociedade actual, e polo tanto os betanceiros e as betanceiras o están a sufrir, e o están a sufrir principalmente eses colectivos máis vulnerables, que son os que máis esperan de nós, a mocidade, as clases traballadoras e as persoas maiores. Temos que ter en conta que a vivenda é de competencia, as políticas de vivenda é de ámbito de competencia estatal e de competencia autonómica, pero ainda así o que non é da nosa competencia pois é da nosa incumbencia e polo tanto temos que todas as administracións poñer o noso grau de area para tratar de ir revertindo pouco a pouco esta situación que a día de hoxe pois é o problema principal que está a sufrir a cidadanía. Ben, desde as administracións centrais e autonómicas, que son quen teñen as competencias, pois se están a levar a cabo unha serie de políticas para tratar de paliar a situación do mercado actual. Vemos como a lei de vivenda estatal pois trouxo consigo medidas para aumentar a oferta, para impulsar a construción de vivenda pública con ese plan de investimentos que traslada a Xunta de Galicia pois a posibilidade de doter 380 millóns de euros para o período 2025-2028 e poder construir 4.000 vivendas de promoción pública e, polo tanto, tratar de axudar a paliar este déficit e esta alza de precios na vivenda. Vemos como a Xunta de Galicia pois tamén está levando a cabo unha serie de iniciativas aquí en Betanzos que sempre manifestamos o noso agradecemento, como a recuperación desas vivendas no casco histórico e dende o Concello pois evidentemente temos varias ferramentas que temos que ir activando para tratar de axudar a paliar a situación. A primeira delas é o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Temos que ter en conta que temos unhas normas subsidiarias do ano 1996 e que a día de hoxe pois causan unha grande incerteza tanto os veciños como as veciñas, como aos pequenos promotores que queiran levar a cabo promocións inmobiliarias en Betanzos para poder aumentar o parque de vivendas. Polo tanto, tendo a altura de miras, o Plan Xeral de Ordenación Municipal se aprobou de forma inicial no ano 2021 e acaba de ser entregado recentemente no Concello, polo tanto, estamos xa, despois de pasar todos os trámites oportunos e todos os trámites medioambientais e a obtención dos permisos sectoriais, pois en disposición de ser aprobado. Entón, a día de hoxe estamos pendentes de ultimar unhas permutas na zona do Pasatempo que afectarían a parcela máis cercana ao río, entendendo a buscarlle unha solución a devandita parcela, posto que a afección de Augas de Galicia é inmensa e tratar de buscar unha solución que sexa de bo acomodo para todas as partes. En canto teñamos esos acordos, pois o plan xeral o traeremos ao pleno e esperemos que sexa máis preto que tarde, nos próximos meses. Por que falo primeiro do plan xeral? Porque nel se contemplan pois a construción de
2.050 vivendas como máximo, das cales 1.340 serían en solo urbano consolidado, é dicir, en solares xa existentes ou en pequenas actuacións que xa están urbanizadas, e 711 vivendas pois serían como máximo se poderían construir en solo urbano non consolidado. Tendo en conta os porcentaxes de construción de vivenda de protección oficial que se incluyen na memoria do devandito plan, pois con estas crecemento de vivendas poderíamos chegar a ter 400 vivendas de protección oficial en suelo urbano consolidado e 71 vivendas de protección oficial en suelo urbano non consolidado, é dicir, 472 vivendas de promoción oficial. Se consultamos a día de hoxe o Rexistro Único de Demandantes de Vivenda da Xunta de Galicia, hai 171 solicitudes no noso Concello, polo tanto, que a aprobación deste plan estaríamos, entendemos, dando cobertura a actualidade, a actual demanda de vivenda por parte da nosa veciñanza. Polo tanto, con esta aprobación do Plan Xeral e ca aprobación dun novo plan de protección do casco histórico que tamén está xa prácticamente para poder traer a aprobación inicial, estáse a traballar dende os departamentos urbanísticos no documento de aprobación inicial, pois sería outra ferramenta importantísima para a rehabilitación e recuperación do casco histórico, tratando de facilitar esas rehabilitacións, esas recuperacións de edificacións que, evidentemente, para dar cumprimento á protección patrimonial dos bens e das vivendas catalogadas, pois é unha tarefa ardua e unha tarefa difícil para os propietarios, pero esperemos que con este novo PEPRI pois se poida dinamizar o casco histórico e dinamizar esta recuperación de vivendas. A ordenanza das vivendas de uso turístico, evidentemente, si foi unha proposta do Partido Popular e evidentemente a apoiamos alá polo mes de setembro do ano 2024, e teño que poñer en manifesto que está xa o borrador realizado por parte da Secretaría Municipal, pero é un documento que vai enfocado con un plan xeral de ordenación municipal aprobado. Polo tanto, non o sometimos aínda a negociación por parte dos grupos políticos en tanto en canto non se tramitou a aprobación provisional do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Neste borrador de ordenanza, evidentemente, se recollen cuestións como o obxecto da ordenanza, o ámbito de aplicación e os embrazamentos, se recollen as definicións de vivenda de uso turístico, de uso de hospedaxe, de uso asimilado de vivendas, se regula a comunicación previa ou se regula a documentación complementaria da comunicación previa de inicio de usos de hospedaxes, tamén se recollen os que hospedaxes estarían exentos da comunicación previa, é dicir, por poñer un exemplo, pois alugueiros que sexan temporais para estudantes ou para traballadores ou traballadoras que veñen un tempo acotado de tempo no noso Concello e non se trata de un uso turístico desas vivendas. Tamén se recolleríamos, evidentemente, o réxime de inspección e o réxime sancionador e diversas disposicións transitorias. Polo tanto, a intención sería, primeiro, pois o documento principal, que é o Plan Xeral, telo aprobado, e a continuación aprobar esta vivenda de uso, esta ordenanza de regulación de vivendas de uso turístico. Sobre outras ferramentas que temos no Concello e para que se recolle tamén a proposta do Bloque Nacionalista Galego, proposta que entendemos como positiva e que vamos a apoiar sin ningún tipo de dúbida, pois é a ordenanza de rehabilitación e de conservación que podería fomentar e así o entendemos, pois a recuperación de vivendas e mediante tamén esas ordes de execución e esas execucións subsidiarias que se están levando a cabo por parte do Concello. Sobre as vivendas de uso turístico e a súa contía, evidentemente, cita o Bloque Nacionalista Galego que no Rexistro de Vivendas de Uso Turístico de Galicia figuran 154 vivendas que se están dedicando de forma oficial a este tipo de aloxamentos. É certo que Betanzos é un municipio que está a recibir e tamén estamos incidindo dende o goberno local en que siga sendo así desta maneira nun concello receptor de turismo. Estamos a ter moitísimas visitantes e que están crecendo de forma exponencial ano tras ano, pero tamén é certo que as prazas hosteleiras que dispón Betanzos a día de hoxe non son suficientes nin se acercan ao que sería necesario. Polo tanto,
esta proliferación de vivendas de uso turístico entendemos que a día de hoxe non está a provocar unha pérdida de acceso á vivenda de uso normal e cotidiano e está axudando tamén, sobre todo no casco histórico a recuperar pois propiedades que os seus donos ou os pequenos inversores están utilizando a vivendas de uso turístico, pero tamén é certo que podemos chegar a correr o risco de convertir o casco histórico nun parque temático e os cascos históricos se rehabilitan con vida e con comercio e con actividade diaria a maiores do uso turístico. Polo tanto, vemos totalmente acaecido regular este tipo de vivendas. Sobre outro tipo de propostas que se recollen na moción presentada polo BNG, podemos estar máis de acordo ou menos de acordo no éxito que poderían ter cando se fala da posta en marcha dun censo municipal de vivenda baleira mediante o cruzamento de datos de padrón co consumo eléctrico. Evidentemente debe de ser un fallo que querían poñer consumo de auga, porque consumo eléctrico nós non temos ningún tipo de competencia, nin podemos comprobar se unha vivenda ou non ten consumo eléctrico. Si é certo, poderíamos facer ou tratar de facer este censo municipal de vivendas baleiras, pero a iniciativa similar que ia encamiñada en facer un censo de baixos baleiros para o comercio, creo que o tentamos en 3 ocasións e o resultado foi o mesmo. Ningún establecemento se inscribiu. Polo tanto, non quero decir que non o vayamos a facer, o podemos e o intentaremos, pero tamén tratando os datos e evidentemente entendo que o espírito da moción é esa, con total normalidade e total legalidade e confidencialidade. Sobre outro tipo de cuestións que se fala de bonificacións fiscais no imposto de bens inmobles, evidentemente, tanto estas bonificacións como esas recargas que se fala na proposta figuran na Lei de Facendas locais, posto que é un imposto de carácter estatal, pero que recaudamos os concellos e que veñen tasadas tanto as bonificacións obligatorias como as bonificacións potestativas. No seu momento, neste concello introducimos unha recarga nas vivendas baleiras do 50%, considerando como vivenda baleira todas aquelas que non había unha persoa empadroada nelas ou que tiñan un consumo inferior a 0,1 metros cúbicos de auga ao día. Creo recordar que era así. Pero eso estaba pendente do desenvolvemento dun regulamento de carácter estatal que nos impedía realizar ese censo de vivendas baleiras. A día de hoxe, que a nova lei de vivenda si temos potestade nos concellos, pero non en base a esa ordenanza. Teríamos que mudar o que é a redacción do IBI. E se podería tamén incluir esa bonificación de ata 95% para esas vivendas que foran postas a disposición ao mercado de alugueiro mediante un prezo tasado, pero para tasar ese precio temos que declarar Betanzos como zona tensionada, posto que ten que estar regulado ese precio e a única maneira de regulalo é mediante a declaración de zona tensionada de todo Betanzos ou da parte que entendamos. Por lo tanto, é un trámite que hai que levar a cabo e que non é inmediato, pero tampouco nos ten que facer non traballar sobre isto. Pero xa falando do IBI, tamén temos que ter en conta que é un imposto que leva conxelado no noso concello dende o ano 2011. E máis, cando sufriu un incremento a ponencia de valores, pois reducimos o coeficiente do mesmo e levamos recadando o mesmo dende o ano 2011. E os veciños e as veciñas levan pagando o mesmo por este imposto desde o ano 2011, o sea, levamos 14 anos co imposto totalmente conxelado, sendo o tipo de gravamen do noso concello o máis baixo da comarca. Polo tanto, tamén, xa que estamos a falar de novas infraestructuras, de bonificacións e de levar a cabo actividade e de que o Concello non teña quebrantos económicos, pois tamén hai que poñer o cascabel ao gato e hai que facer un incremento ou unha modificación do imposto de bens inmobles acorde ca realidade actual. Polo tanto, trataremos de facer unha proposta na que se recollan todos estes aspectos, actualizar o imposto e recoller as bonificacións e as recargas que creamos entre todos e todas que sexan beneficiosas para o noso concello, para as arcas municipais, pero sobre todo para a nosa veciñanza. Perdón pola extensión, que dixen que iba a ser breve. Voceira nacionalista, ten a palabra.
nada, simplemente incidir en que non culpabilizamos a nadie, é dicir, simplemente queremos evitar que se especule ca vivenda, que se poñan os precios inasumibles, sobre todo eso, para os xovens e para as rendas máis baixas, porque a vivenda é un dereito, é dicir, non é un negocio, é un dereito ao que temos todos. É importante, pois, o que decía o voceiro do grupo de goberno, todas esas cuestións que se poden ir dando, todas esas cousas que se poden ir cambiando para evitar que non cheguemos a sitios pois, como é Santiago, ou como é Vigo, ou a Coruña, no que un aluguer a un precio razonable é imposible e comprar unha vivenda é estratosférico, é dicir, todos vivimos no mundo, todos sabemos o que hai por aí, entonces antes de chegar a ese extremo deberíamos de empezar, pois eso, a facer unha ordenanza ou unha regra ou o que sexa para catalogar estas vivendas. E despois é importante, nadie di que non teñamos deste tipo de vivendas, é dicir, que paguen os servicios que teñan que pagar, os impostos que lles correspondan e as taxas que teñan que pagar, como decía a voceira do grupo do Partido Popular, que todo sexa legal, é dicir, que hai un montón de vivendas por aí que non cumpren ca legalidade e ca regla de todo o mundo, que todo o mundo xogue cas mismas regras, nada máis que pedimos eso, simplemente, grazas. Moitas grazas, concelleiro non ha escrito. Brevemente, compartimos esa preocupación polo acceso á vivenda, pero, bueno, reiterar esas advertencias que fixen na miña primeira intervención. O voceiro do grupo de goberno xa deslizou esa intención, pois, dunha posible proposta de subida do imposto de bens inmuebles, pois nada, reiterar simplemente que nós estamos, digamos que estamos a favor dunha política de impostos moito menos abusivos, aínda que non digo que ese o sexa, que como explicou, pois é dos máis baixos da comarca, pois eu penso que Betanzos ten que seguir a ter eses impostos máis baixos da comarca. Moitas gracias. Voceira popular. Voceiro socialista. Ben, brevemente, moi brevemente, a cadratura do círculo é totalmente imposible. Si queremos parques acuáticos, si queremos parques tematizados, si queremos parques con auga, pois hai que pagalos. E para poder pagalos e para poder levar a cabo novos investimentos hai que ter fondos. E para ter fondos hai que recadar. E para recadar hai que ter impostos. E o que hai que facer é unha política impositiva dirixida aos máis necesitados, que paguen máis os que máis teñen e que perciban máis bonificacións os que menos teñen, e non perdoar de impostos ás grandes fortunas e si penalizar os grandes tenedores. Simplemente ese é o noso punto de vista, darlle máis a que máis necesita e espera de nós, nada máis que engadir. Ben, pois eu só quería facer unha matización moi brevemente. É verdade que nos últimos anos proliferaron estas vivendas de uso turístico en Betanzos. É verdade que especialmente no casco histórico, aínda que tamén na zona nova. Creo que estaremos todos e todas de acordo en que non queremos que o noso casco histórico se converta só nunha zona de acollida para turistas. Falaba, creo que era o concelleiro non escrito, decía unha palabra coa que concordo absolutamente, que temos que encontrar un equilibrio entre esas vivendas que si teñen unha parte moi positiva para o noso concello, evidentemente pola falta de recursos que temos a día de hoxe, pero tamén queremos un casco e unha cidade con vida diaria. Por tanto, sí, é importante traballar nesa ordenanza das vivendas de uso turístico. Por suposto, Betanzos está nese ranking da área metropolitana porque somos a terceira cidade da provincia na recepción de turistas, só por detrás de dous monstruos turísticos como Santiago e Coruña. Por tanto, claro que vamos a estar neses rankings. Tamén temos que ver o lado positivo diso, dar servizos a iso ten un custe, pero tamén ten unha repercusión na nosa economía local moi importante, pero insisto nese equilibrio. Creo que no equilibrio estará o éxito.
Ben, pois, se non estou equivocada, entendo, señor secretario, que esta moción tamén se aproba por unanimidade. Así que pasamos ao punto seguinte. Pasaríamos ao punto seguinte, que é o punto 9, moción do BNG para a creación de grupos de apoio á lactación e á maternidade. Vocea nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Desde as últimas décadas, coa incorporación generalizada das mulleres ao mercado laboral e coa implantación de novos modos de vida na nosa sociedade, teñen xurdido en diferentes lugares grupos de apoio á maternidade que pretenden apoiar as nais nas diferentes fases do proceso da maternidade, especialmente na lactación materna. Os grupos de apoio á lactación materna son un movimento social formado por asociacións que brindan axuda a todas as nais que desexen aleitar. Estes grupos nacen pola iniciativa de nais que consideran que aleitar leva consigo un aprendizaxe e que, en certos casos, as mulleres necesitan apoiarse entre sí, procurando a axuda de outras mulleres con experiencia para poder aleitar os seus pequenos. Estes grupos son unha parte dun proceso máis amplo, en que se ofrece apoio ás nais en todas as etapas do proceso da maternidade, desde o nacemento das crianzas até a madurez das súas fillas, sen esquecer a adolescencia. En Betanzos, un grupo de nais teñen expresado a súa vontade de constituir unha agrupación deste tipo e procuran apoio institucional para o proxecto, un apoio que no BNG consideramos necesario e de grande importancia, dada a relevancia social destes agrupamentos para compartir a experiencia da maternidade. A día de hoxe, o Departamento de Servizos Sociais conta cunha escola de pais e de nais, mas no BNG consideramos que a creación e o apoio desta iniciativa permitiría facer un seguimento máis amplo de todo o proceso da maternidade e ambas as iniciativas poderían coexistir. Por todo iso, solicitamos ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Instar ao Concello de Betanzos a crear e apoiar o funcionamento dun grupo de apoio á lactación e á maternidade a través do Departamento de Servizos Sociais. En segundo lugar, instar ao Concello de Betanzos a proporcionar toda a colaboración necesaria para a creación deste grupo de apoio á lactación e á maternidade. En terceiro lugar, facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Grazas. Moitas grazas, concelleiro Noas. Gracias, señora alcaldesa. Me parece una iniciativa que la incluiría dentro del Departamento de Servicios Sociales y dentro de la Escuela de Padres y Madres. Nuestro voto será favorable, ya que siempre estaremos a favor de cualquier medida que mejore las condiciones de las madres lactantes. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, voceira popular. Boa tarde a todos e todas. Eu nesta moción quero falar un pouco dende a miña experiencia como nai. Si que é certo que, cando eu tiven o primeiro fillo, quixen practicar a lactancia materna e non tiña un grupo de amigas que me puderan axudar neso. Daquela para min foi fundamental a función da matrona do centro de saúde. E dinme conta de que cada vez o que a sanidade está máis involucrada neso. Despois, co tempo, puiden axudar a outras amigas que foron probando co da lactancia materna e, saíron adiante. Para min é fundamental o grupo, a rede de nais para o apoio, tanto no tema da lactancia como na crianza. Pareceme unha iniciativa estupenda que hai que aproveitar. Se hai un grupo de nais que se queren prestar para iso voluntariamente, pareceme unha boa forma de facelo. Supoño que para o Concello non será unha inversión económica, será máis ben prestar un local ou promocionar un pouco en redes ou algún canle de comunicación. Daquela non me parece que supoña un gasto económico. E, que apoiamos, dende o Grupo Popular, apoiamos totalmente esta iniciativa. Moitas grazas. Moitas gracias. Eu sí que vou a ser moi breve. Coincido en que neste tema sería fundamental a labor da matrona e mesmo do servizo de pediatría, probablemente. Concordo absolutamente ou concordamos co fondo da moción. Se existe ese grupo de nais que quere crear dar este paso, só teñen que decilo, por así decir. Non me consta, non consta en servizos sociais, nin me consta a nivel persoal ese interese, pero só teñen que vir a falar aos servizos sociais ou comigo, que neste caso son a delegada de servizos sociais tamén, para acadar ese apoio institucional absoluto. Pero sí creo que só un pero pequeniño á moción no primeiro acordo, creo que instar ao Concello de Betanzos a crear
que o creo o Concello entendo que queren decir apoiar a creación por parte destas nais. Ben, pois absolutamente de acordo en crear esa rede entre nais e todas aquelas aportacións que creo, como decía a vocera popular, que o servizo de matrona e mesmo de pediatría, creo eu, sería tamén importante e non teñen máis que facelo chegar ao Departamento de Servizos Sociais e así será. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, supoño que as que pasamos por iso sabemos todas que a maternidade é complexa, que as mulleres nos preparan moito para os momentos previos, pero que a partir de aí se fai unha especie de silencio. Vas para a túa casa con algo nos brazos e non sabes moi ben que facer como iso, e ás veces a realidade é dura e vémonos moi superadas. Entón, en Betanzos é certo que hai unha serie de mulleres interesadas en crear estes grupos, que son uns grupos novidosos, que non hai moitos, a verdade, nin na nosa contorna, nin en Galiza. Polo que nos dixa, fixeron un primeiro achegamento ao Concello, non recibiron resposta, ou sexa que tivo que haber aí un pequeno malentendido ou un teléfono estropeado, algo pasou, mas desde logo transmitimos que se acheguen polo Concello para solicitar o que piden, que pode ser, pois iso, un local onde se reunir, a utilización das redes municipais, dese grupo de WhatsApp para dar publicidade a esta iniciativa, ou mesmo o asesoramento das técnicas e dos técnicos de servizos sociais que as poden axudar a buscar axuda neste sentido. Sabemos que hai outras institucións que xogan un papel moi importante neste sentido, é dicir, os Sergas a través do servizo de matrona, de pediatría, mas tamén as garderías, tanto a gardería municipal como a escola infantil Galiña Azul, e nos consideramos que neste caso o Concello pode axudarlle a estas familias a abandeirar esta iniciativa, que podemos ser referentes na nosa comarca e non só na nosa comarca, porque, como digo, este tipo de grupos son unha novidade, non son moi coñecidos aínda na nosa realidade, e a noso que nos apetecía era sumar cunha proposta que nos parece chula e que nos gustaría que o Concello apoiase dentro da súa capacidade, porque efectivamente non é un investimento moi grande a nivel económico e que sí que pode dar un rendemento social moi grande. Ou seja, que agradezo ese voto favorable de todos os grupos e que entendan que efectivamente isto pretende ser unha moción constructiva que só busca sumar a unha iniciativa que é bonita e que pode dar grandes froitos. Nada máis e grazas. Moitas grazas. Vemos que es una moción donde las madres tienen más que opinar que estos dos concelleiros, entonces los dejamos en vuestras manos todos, por supuesto, a vuestro favor. Voceira popular. Axudar, nada máis. Ben, pois pola nosa parte insistir en que aínda hoxe mesmo volvín a preguntar e non consta no Departamento de Servizos Sociais esta proposta, entón pois algo fallou, que a repitan, que veñan, que o Concello porá a súa disposición todo aquilo que este nas nosas mans, porque sí, é verdade que é algo moi interesante, moi necesario. Todas as que pasamos por esa situación sabémolo e poñeremos, repito, a súa disposición e o que este dentro das nosas posibilidades, por suposto. Ben, pois entendo que esta moción tamén se aproba por unanimidade. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto 10º, a moción do Partido Popular para axilizar a declaración do Globo de San Roque como BIC inmaterial. Voceira popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o Globo de San Roque é unha das expresións máis singulares do patrimonio cultural e emocional de Betanzos. Neste ano 2025 cúmplense 150 anos da primeira solta promovida por Claudino Pita Pandelo, creador dunha tradición que se converteu nun símbolo colectivo e que cada ano reúne a milleiros de persoas alrededor dunha celebración cargada de memoria, identidade e afecto. A declaración do Globo de San Roque como ben de interese cultural e material sería un recoñecemento xusto e merecido
ao valor inmaterial desta manifestación, mais tamén unha oportunidade para fortalecer o sentimento de pertenza e o orgullo compartido da nosa veciñanza. O Concello de Betanzos remitiu no mes de marzo unha solicitude á Xunta de Galicia para iniciar o procedemento, mais a documentación achegada foi cualificada como insuficiente pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, ao non incluir aspectos técnicos esenciais como a delimitación espacial e temporal da celebración, a descripción detallada da mesma ou a adhesión de entidades representativas da tradición. A raíz dunha pregunta realizada na Comisión Cuarta do Parlamento de Galicia, informounos a Xunta que solicitou formalmente a documentación complementaria necesaria para continuar a tramitación a finais do pasado mes de maio. Transcorridos 2 meses, esta información non foi remitida, o que supón un atraso innecesario para un proceso que debería ser abordado con dilixencia e responsabilidade institucional. Dende o Grupo Municipal Popular propoñemos actuar con espírito constructivo, sen entrar en reproches, para desbloquear esta situación. Apostamos polo diálogo, pola colaboración entre administracións e pola implicación da sociedade civil neste proceso de recoñecemento. A declaración BIC do Globo de San Roque non é unha cuestión partidista, é unha causa común que nos representa como pobo e que merece o esforzo e a altura de miras de todas as forzas políticas e institucións implicadas. Esta moción quere ser tamén unha homenaxe pública a Claudino Pita Pandelo, auténtico creador do Globo de San Roque tal e como coñecemos, así como un recoñecemento a todas as persoas que ao longo das décadas contribuíron a manter viva esta tradición. Entre elas, Claudino Pita Gómez, veciño falecido a finais do 2024, que durante anos tivo a honra de cortar a corda. E Paco Pita, recentemente falecido, que definía o globo como a cousa máis bonita do mundo por dentro. Sen eles, esta tradición non tería chegado ata hoxe coa forza e emoción que a caracteriza. Foi definido como un espectáculo insólito tanto pola súa antigüedade, polos materiais empregados na súa elaboración, os métodos de traballo, man de obra, como a técnica de elevación e incluso Cunqueiro comparou coa poesía. É un símbolo, un orgullo, unha sinal de identidade e un ben inmaterial emblemático non só para Betanzos, senón para Galicia. Por todo exposto, o Grupo Municipal Popular presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Un, instar ao Goberno Municipal a remitir coa maior brevidade posible a documentación requerida pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia para poder continuar co procedemento de declaración do Globo de San Roque como ben de interese cultural e material. 2. Promover a implicación das entidades veciñais, culturais e sociais vinculadas ao Globo de San Roque, facilitando a súa adhesión formal ao proceso e recollendo testemunhos que contribúan a enriquecer a proposta. 3. Comprometer a colaboración activa do Concello en todas as fases do procedemento dende o respeto institucional e cun espírito de consenso e unidade arredor dun obxectivo común, o recoñecemento oficial dun dos nosos bens culturais máis queridos. E 4. Último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Máis nada. Gracias. Moitas grazas. Gracias, señora alcaldesa. El globo tiene que ser un consenso de todos los betanceiros. Entendemos que estos trámites llevan su tiempo y que se pida documentación adicional es algo habitual. Nos sumamos a las propuestas y el homenaje de esta moción, deseando que el globo sea cuanto antes bien de interés cultural. Nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, no texto da moción falase literalmente de fortalecer o sentimento de pertenza e orgullo compartido, de espírito constructivo sen entrar en reproches, de diálogo, colaboración e implicación. E dice que non é unha cuestión partidista, é unha causa común. E sendo ese o espírito da moción, o noso voto será favorable. Nos desexamos que o BIC do Globo sexa realidade neste ano, precisamente por ser o seu 150 aniversario. Tamén nos gustaría, obviamente, que todos eses trámites se vayan realizando conforme os prazos que habitualmente son necesarios. Ese é o noso desexo. Gustaríanos, efectivamente, que fose realidade antes de final de ano, mais os trámites teñen un tempo. En calquera caso, nos apoiaremos esta moción polo seu espírito. Nada máis. Moitas grazas. Voceira socialista, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, decir que nos sumamos a todos esos recoñecementos que leu a portavoz do Partido Popular, pero vou dar, sobre todo, explicar un pouco o que pasa con esos prazos, que parece que é a dúbida que se xenera. A ver, en primeiro lugar, deixaríame deixar claro que todo o traballo documental se realiza por técnicos municipais. Efectivamente, en marzo remitiuse a solicitud da Xunta para a declaración de BIC do Globo
axuntando ao acordo plenario que todos aprobamos aquí por unanimidade en febreiro deste mesmo ano. O informe foi realizado con rigurosidade polo arquiveiro municipal e director do museo. En maio, a Xunta remite un requerimento de emenda sobre varias cuestións. De novo, os técnicos, colaborando neste caso tamén co axente de desenvolvemento local, encárganse desta tarefa. O volumen de traballo deste Concello fai que os prazos non sexan tan rápidos como nos gustarían. Quero recoñecer o inxente traballo que desenrolan estas persoas. De novo, estes técnicos elaboran un informe que foi remitido nos últimos días á Xunta de Galicia. Entendendo a pregunta do Partido Popular, a verdade é que resulta curioso que se presente como moción. A Xunta demorouse outros 2 meses en contestar a solicitude e gustaríame saber se tamén presentaron unha moción no Parlamento sobre isto, cando é indiscutible que seguramente conta con moito máis personal. En realidade, o que quero decir que nunca se abandonou isto e o atraso non é innecesario, como di na moción. Son os mesmos prazos que, debido ao volumen de traballo, fan que se demorase o mesmo outros 2 meses. Tamén sin entrar en reproches, o digo, como aclaración. Por suposto, o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Señora alcaldesa, non, a ver, é que non hai ningún tipo de reproche aquí, non sei se non se entende ben. Eu, evidentemente, eu formo parte desa comisión cuarta e trasladei unha pregunta porque me sorprendía, é certo que aquí vivimos nos últimos anos un proceso arduo de declaración BIC que foi do Parque do Pasatempo, estamos a falar dun ben material que evidentemente os prazos e todos os procedementos son moito máis complexos, ou polo menos eu así o entendo, que a declaración de algo tan singular como o globo, que non existe, que evidentemente non se pode declarar así calquera cousa, pero estamos a falar dun ben singular, emblemático, etc. Entendíamos que tiña que ser moito máis rápido, por iso eu traslado esa pregunta a modo de poñerlle as pilas á Xunta de Galicia, é dicir, pero que están facendo, que non declaran o noso globo BIC con toda a celeridade que ten que ser necesario, porque non se trata de achegar aí unha documentación como, por exemplo, tivo que ser no momento do Parque do Pasatempo. E aí, cando nos di, que se require esa documentación. Isto foi aí 3 semanas, máis ou menos, creo, se non me equivoco. Pensamos en trasladalo en formato moción simplemente para darlle a axilidade necesaria e volver a acordar, evidentemente, con unanimidade, como así o fixemos no mes de febreiro, que isto se lle dé pa diante. É a única intención, non hai ningunha intención perversa, nin oculta, nin moito menos. É o que pon aí, máis nada, agradecer, evidentemente, o apoio de aqueles grupos que creo que, se non me equivoco, foron todos, e que sexa algo que poidamos ver o máis pronto posible, máis nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Nada máis. Voceira nacionalista, voceira socialista. Ben, pois, xa se contestou ese requerimento. O gallá se poidese facer os informes e todo o que hai que facer con moita máis celeridade, pero o traballo que desenvolve o persoal no Concello é arduo, como decía a concelleira de festas, e sí, o globo merece esa declaración de ben de interese cultural inmaterial. O Gallá sexa este ano, é un ano importante de celebración, e o Gallá, o globo, siga a merecer este apoio incondicional de todos e de todas, como sempre debeu ser. Pois, señor secretario, entendo que tamén se aproba por unanimidade. Hoxe un pleno, a verdade, fantástico, en xeral. Pasamos ao punto seguinte. Rogos e preguntas. Pois primeiro damos lectura
as respostas ás preguntas do pleno pasado. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, grazas, alcaldesa. Vamos dar respostas primeiro ás preguntas efectuadas polo grupo non escrito. Respecto ás tarefas de mantemento no pasatempo, o Concello realiza labores periódicas de mantemento ordinario, limpeza dos estanques e control de vexetación dentro das posibilidades dos servicios municipais. Ademais, recentemente realizouse o baleirado do estanque co obxectivo de preparar a instalación dun sistema de bombas de achique de agua, co que se mellorará a circulación e o estado da lámina. Compre lembrar tamén que o reloxo solar foi reparado hai 2 anos tras unha actuación específica, pero volveu a quedar danado por actos vandálicos. Polo tanto, ademais de exixir responsabilidades ás administracións, é imprescindible apelar ao civismo e ao cuidado colectivo deste patrimonio por parte de toda a cidadanía. O Concello continuará a actuar con responsabilidade, pero precisa tamén de colaboración social para preservar este espacio tan emblemático. Sobre diversos camiños en Bravío, os camiños do Regueiro da Marrona están identificados polos servicios técnicos municipais dentro das necesidades de mantemento das vías rurais. O Goberno local continúa a incorporar actuacións en función das prioridades detectadas e da disponibilidade dos medios económicos. O obxectivo é garantir o acceso en condicións dignas ás propiedades, tal e como se ven facendo noutras zonas do rural brigantino. Respecto aos colectores na Avenida de Castela, a situación dos colectores entre os números 22 e 24 da Avenida de Castela foi comunicado ao Consorcio das Marillas, entidade responsable da súa xestión. O concelleiro de Servicios puxose en contacto coa xerencia do Consorcio e estas incidencias arrocháronse coa agilidade unha vez tramitadas. Aínda que non hai competencia directa do Concello, faise un seguimento activo para trasladar as incidencias e garantir as condicións axeitadas da salubridade e limpeza para os veciños desta zona e do resto da cidade. Sobre a Rúa de Nosa Señora, a roza na zona da fonte da Rúa da Nosa Señora do Camiño realízase dentro do ciclo ordinario de mantemento e limpeza do Concello, que se aplica de forma reiterada e planificada. A actual situación meteorolóxica, cunha combinación de choivas e temperaturas altas, favorece o crecemento moi rápido de vegetación, polo que os servicios municipais están a actuar de forma continua para garantir a boa imaxe urbana e a seguridade nas zonas de tránsito habitual da veciñanza. Respecto ao incendio dun edificio en Saavedra Meneses, o Goberno local está a traballar de forma coordinada cos corpos e forzas de seguridade do Estado para que a seguridade da veciñanza este garantida en todo momento. Esta cuestión volveuse a tramitar na última Xunta Local de Seguridade celebrada a principios do mes de xullo, na que, entre outras cuestións, trasladouse a situación da seguridade do noso municipio. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre o proxecto do Parque de Skate. O Concello de Betanzos conta con proxecto para o Skate Plaza que no momento da súa redacción presentaba uns custos aproximados de 300.000 euros. Tendo en conta a subida de precios generalizada, tamén se subirá o custo total da creación deste espacio deportivo. O Concello de Betanzos concorreu a axudas destinadas de fondos europeos para o seu financiamento, mas esta veu denegada. Actualmente estamos a desenvolver medidas de colaboración con outras administracións que permiten afrontar o custe do proxecto, xa que, contando só con a chega municipal, é complicado. Respecto ao edificio da antiga bodega da Rúa Travesa, o dito edificio foi demolido debido a unha orden de execución municipal debido ao estado no que se encontraba a edificación. Para poder levar a cabo unha ampliación do parque anexo ao dito solar, o Concello tería que realizar unha expropiación. Sobre a iniciativa relacionada coa homenaxe ás adegarias do viño do país, dada a dilatada axenda de actividades nos meses de verán, pensamos que sería máis acaecido que esta iniciativa se organizase alá polo mes de setembro, mes da recollida da uva. Respecto á licitación da xestión do mercado municipal de Betanzos, o Concello voltou a realizar unha licitación para a concesión de manial para o uso privativo dos postos do inmoble de titularidade municipal do mercado municipal de Abastos, neste caso de forma individualizada para cada posto. O prazo de presentación de propostas finaliza o día 23 de setembro deste ano. Sobre a fábrica de curtidos e a fábrica da luz, tendo o Concello, en base aos servicios urbanísticos, requirirán a propiedade da parcela da factoría de curtidos as tarefas necesarias para o seu mantemento. Sobre a fábrica da luz non houbo novidades tras as tarefas ordenadas polo Concello. Respecto ás tarefas de mantemento e limpeza da ribeira do río Mendo. En canto á limpeza da ribeira do río Mendo, informamos que as actuacións se realizaron nas pasadas semanas, incluindo a retirada de árbores caídas no tramo comprendido entre a Ponte das Cascas e a Ponte do Carregal. Así mesmo, acometeuse a limpeza da zona de costas da Xunta en terreo pertencente á Rede Natura para permitir o acceso das embarcacións ao Campo dos Caneiros, a pesar de non ter competencia municipal. Tamén se procedeu á limpeza dos camiños públicos de acceso ao Campo dos Caneiros, así como dos camiños da Marrona e do Regueiro, dentro do programa organizado de limpeza que desenvolve este Concello. En relación coa ponte de madeira sobre o Mendo, estánse a reparar os elementos estropeados e instalaránse medidas de seguridade adicionais de cara ao inverno para evitar esvaradías. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto ás fochancas na entrada da área de autocaravanas, en canto
e a poda dunha árbore. En canto a poda dunha árbore na área de autocaravanas e a reparación dos baches na entrada da mesma, informar que se valorará a poda por parte dos servicios municipais e que, no que respecta á entrada, xa se están facendo xestións con Adif, entidade titular dese acceso, para que cometan a súa reparación. Sobre o tempo do paso de peóns na Praza García Irmás, estudarás a posibilidade de ampliar o de bandito tempo. Respecto ás fontes da zona da Galera, a concesionaria municipal do Servicio de Abastecemento de Augas está traballando para restablecer este servicio e xa se están a realizar actuacións no Parque da Diversidade para dotar de auga esta instalación. Sobre a calexón que baixa dende a Estrada de Castela á Rúa da Cruz Verde, as tarefas de limpeza levanse a cabo de maneira habitual, pero trátase dunha zona especialmente sombría e húmida, onde o verdín reaparece con facilidade. Ademais, prodúcense actos vandálicos de forma recorrente. A pesar disto, está previsto que nos próximos días se realicen novos traballos de limpeza. Respecto ao skate park, o Concello de Betanzos conta con proxecto para o skate plaza que no momento da súa redacción presentaba custos aproximados aos 300.000 euros. Tendo en conta a subida de precios generalizada, tamén subirá o custo total da creación deste espacio deportivo. O Concello de Betanzos concorreu a axudas destinadas de fondos europeos para o seu financiamento, mas esta vez veu denegada. Actualmente estamos a desenvolver medidas de colaboración con outras administracións que permitan afrontar o custe do proxecto, xa que contando só con a chega municipal é complicado. Sobre a parcela das minas, en canto ao solar municipal das minas, compre sinalar que os traballos de limpeza e adecuación levaránse a cabo en próximas datas. Respecto ao pintado dunha liña amarela na Rúa Bartolomé Cosío, esta petición será valorada polos servicios técnicos municipais tendo en conta a problemática exposta pola veciñanza. Nada máis que dicir. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito, ten a Gracias, palabra. señora alcaldesa. Queremos trasladar la preocupación de muchas familias por la situación que se vive a diario en la salida del colegio de Atocha. Hace algún tiempo la policía local acudía para regular el tráfico, pero desde hace algún tiempo lo han dejado de hacerlo. Los vehículos que circulan a gran velocidad por la carretera nacional que pasa junto al centro están generando un riesgo evidente para los menores y sus acompañantes. Por eso pedimos al ayuntamiento si puede tener alguna iniciativa antes de que empiece el próximo curso. Segundo, durante la celebración de la pasada feria medieval, varios vecinos del casco histórico nos trasladan su preocupación por la falta de aseos portátiles. La cantidad instalada resultó claramente insuficiente para el volumen de asistentes, lo que derivó en escenas de personas orinando en la vía pública, generando problemas de salubridad y molestias para los que residen en la zona. Tiene previsto aumentar de forma significativa el número de baños portátiles en futuras ediciones. 3. También durante la celebración de la pasada feria medieval, varios comerciantes del casco histórico nos trasladaron su malestar por la ubicación de algunos puestos de venta ambulante, instalados justo delante de sus establecimientos. Esta disposición les generó una notable falta de visibilidad y, según nos indican, una pérdida importante de ingresos durante los días del evento. Tiene previsto el Concello revisar los criterios de ubicación de los puestos en futuras ediciones para evitar perjuicios a los comercios locales. 4. Los usuarios de las plazas situadas en la plaza de Doña Águeda nos trasladan su preocupación por las continuas filtraciones de agua que se viene produciendo desde hace tiempo. Se trata de un problema recurrente que afecta al mantenimiento y la seguridad de las instalaciones. Tiene previsto el Gobierno local abordar esta situación y dar una solución definitiva, aprovechando el periodo estival más apropiado para realizar este tipo de intervenciones. 5. Vecinos de la zona nos han trasladado sus quejas por el estado de suciedad que presentan las escaleras que conectan la plaza de Inmigrante con la calle del Rollo, especialmente durante los fines de semana. Se acumulan restos de comida, cristales y otros residuos, que generan una imagen de abandono y supone un riesgo para quienes transitan por allí. Tiene previsto el Concello reforzar la limpieza en ese punto y establecer un seguimiento regular para evitar esta situación. Nada más. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas. Ben, rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego ao pleno 29 de xullo. Primeira, ao longo das últimas semanas celebráronse numerosos eventos no noso Concello en que a institución municipal é organizadora en que a lingua galega estivo ausente. Falamos de eventos como a Feira Franca Medieval, en que o torneo medieval ou algúns dos espectáculos teatrais ou de maxia se realizan en castelán, incumprindo non só a ordenanza de usos da lingua galega, senón tamén terxiversando a realidade lingüística da nosa cidade na época medieval. Na mesma liña, a Cidade do Cine de Betanzos continúa a publicitarse e a utilizar cartelería só en castelán. Pode o equipo de goberno velar polo cumprimento da ordenanza de usos da lingua galega naqueles actos que organiza en a vida diaria municipal?
Segunda, seguindo con cuestións que teñen a ver coa realización de eventos no noso Concello, algunhas persoas especialistas na materia trasladaronnos o seu malestar polos problemas de seguridade que provoca a instalación eléctrica durante a feira medieval e tamén en pasadas edicións das festas de agosto. Os numerosos postos de alimentación, de xogos ou de vendas non sempre se conectan á rede eléctrica seguindo a normativa vixente e estes incumprimentos poderían chegar a provocar serios accidentes por descargas. Por outro lado, son múltiples os casos de accidentes pola incorrecta instalación de postos ou de atraccións, polo que lles rogamos ao equipo de goberno que realicen unha revisión rigorosa destes elementos para evitar sustos futuros. Pode o equipo de goberno desenvolver unha rigorosa inspección da instalación dos postos e das atraccións nas festas de agosto e en todos os eventos que se realicen no futuro? Terceira, desde hai unhas semanas vense desenvolvendo unha interesantísima actividade denominada Universidade Popular de Betanzos. Dentro dos diferentes cursos que ofrece, chamounos a atención un mapeo colectivo, co obxectivo de compartir historias, experiencias e propostas de mellora do espazo que todas habitamos. Desde o BNG felicitamos as organizadoras desta iniciativa e solicitamos ao equipo de goberno que nos fagan chegar os grupos que conformamos esta corporación o resultado deste intercambio de experiencias que les recollerán. Por tanto, pode o goberno local compartir con toda a corporación esta información? Cuarta, no BNG levamos moitos anos solicitando un tren de proximidade digno que permita interconectar as vilas e as cidades galegas e que nos ofreza unha alternativa ao vehículo privado. Lonxe de conseguirmos avances nesta reivindicación, vemos como servidos as infraestructuras ferroviarias se van pouco a pouco deteriorando. Estamos a referirnos ás dúas estacións de tren do noso Concello, que presentan un aspecto lamentável. A maleza medra por todas as partes, a sociedade evidente e compre eliminar pintadas de dubidoso gusto. Pode o equipo de goberno instar a Adif a acometer estas melloras nas estacións de Betanzos Cidade de Betanzos Norte? Quinta, hai uns meses desde o BNG solicitábamos que se retirasen os vehículos abandonados que se atopaban polas rúas do noso núcleo urbano. Estes vehículos, ademais de crear un problema de salubridade e de mala imaxe, impiden que se poida utilizar as prazas que ocupan en zonas con escaso aparcadoiro, como por exemplo a Rúa Rosalía de Castro, Carregal, a zona do Porto, etc. Pode o goberno local proceder a retirar os vehículos abandonados nas zonas mencionadas ou onde se poideren atopar? Sexta, as inmediacións das piscinas municipais e do pabillón polideportivo José María Baleiro Tocayo presentan un aspecto moi mellorável. En penos pasados solicitábamos o repintado das prazas de aparcadoiro para persoas con mobilidade reducida, mais hai outros aspectos que poden mellorarse. A sinalación de prazas de aparcadoiro para motocicletas, que aparcan debaixo da pasarela ou carecer de prazas propias, melloras no parque infantil, en que o bambán carece de 2 parafusos e ameaza con caer dun lado, o mantemento das lousas da antiga zona do Parque do Pasatempo, onde hai numerosas pedras levantadas que están sendo desprazadas polas crianzas que acoden á piscina. Podería o goberno local tomar nota destas cuestións e reparar os mencionados desperfectos? En sétimo lugar, no pasado mes de maio, o último dos rogos e preguntas do BNG tiña que ver coa redacción e aprobación dunha declaración institucional de apoio ao pobo palestino ante o masacre indiscriminado e o xenocidio que están a padecer por parte do goberno de Israel. Esta pregunta non foi respondida, polo que lle pedimos ao equipo de goberno que esta vez sí atenda a nosa petición e responda a esta pregunta. Na mesma liña, pedimos ao Concello de Betanzos que se sume a outros municipios e que coloque a bandeira palestina aos edificios municipais para así demostrar o apoio da sociedade betanceira ao pobo palestino. Pode o goberno local atender estas dúas cuestións? E para rematar, oitava, a veciñanza das diferentes zonas de Betanzos amósanos o seu malestar polo estado en que se atopan as beiravías e as cunetas da rede de estradas do Concello. A maleza medra sen control por numerosos camiños e vías, tanto municipais como de titularidade provincial, e pode provocar problemas de visibilidade na circulación e perigo de incendios. Pode o equipo de goberno desenvolver os necesarios labores de limpeza destas beiravías e instar as demais administracións responsables da limpeza das áreas e facelo canto antes? Grazas e boa noite. Grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Rogos e preguntas do Partido Popular. Primeiro, veciños de Betanzos, usuarios do Camposanto, queixanse das silvas que cortan as sendas de acceso ás sepulturas. Din que se encontran nun estado de abandono total. Segundo, son queixas que nos achegan. Personalmente non fun a comprobalo. Na parte bella do... Segundo, despois da recentemente celebrada Feira Franca Medieval, veciños e veciñas do noso casco mostraron nos queixas pola necesidade de instalar máis baños químicos nas zonas máis transitadas neses días, para así evitar atopar as portas das súas vivendas con heces e orines cando saen pola mañán. Pensan que os que se instalan non son suficientes, levan a xente a facer as súas necesidades nas rúas máis ocultas do casco, producíndose as situacións desagradables. Poderían, dende o Concello, informarnos da cantidade de baños químicos que se colocan e valorar a posibilidade de colocar máis por diferentes zonas. Terceiro, en relación tamén á Feira Franca,
Valoraron a posibilidade de incluir no listado de paradas de alimentación algunhas específicas para persoas con intolerancias ou alerxias alimentarias. Cada vez é algo máis habitual e dende o noso grupo pensamos que debería valorarse. Cuarto, unha vez máis traemos o tema dos gatos nas rúas. Hai poucos días certas persoas informáronnos dunha colonia incontrolada de gatos con crías enfermas, das que os propios veciños se fixeron cargo tanto de recollelos como de darlles tratamento veterinario. Sendo conscientes de que este problema se atopa en varias zonas do noso pobo, unha vez máis queremos reiterar a obriga do Concello de facer algo para controlalo. Empezaron a desenrolar algún plan para isto? Quinto, hai uns días achegáronnos información dunha subvención da Diputación da Coruña para a promoción do Globo de San Roque, que se perdeu por non presentar a documentación requerida en xaneiro. Poden darnos as explicacións necesarias para saber por que non se presentou dita documentación en forma e plazo para optar a esa axuda. Sexto, nesta pregunta queremos que vaya por diante que a idea do tío vivo situado na Praza do Campo parécenos excelente, tanto como reclamo turístico como colaboración co comercio local. Pero unha cousa que nos pregunta a veciñanza e non sabemos respostar é se dita atracción paga por ocupación de solo público ou se pola contra o Concello paga como un alquiler por telo no pobo. Sétimo, paga por ocupación de solo de uso público. Vale, perfecto. Xa ya resposto agora mesmo. Vale, gracias. Sétimo, trala a celebración da Feira de Antigüedades nas pistas cubertas recibimos queixas de persoal do PAC pola cantidade de xente que entra ali a facer uso dos baños do centro. Solicitan que preguntemos se hai posibilidade de instalar baños químicos cando se realizan eventos en ditas pistas ou se se pode facer uso anunciando con cartéis dos baños do pabillón municipal, xa que os outros deberían estar dispoñibles en exclusiva para os usuarios das urxencias médicas. Oitavo, moitos somos coñecedores da normativa da Xunta de Galicia na que se requira a documentación das embarcacións que van participar nas xiras aos caneiros neste vindeiro mes, mais pensamos que hai usuarios que non están ao día desta nova norma. Poden dicirnos cales foron os canles de información a propietarios que se levaron a cabo dende o Concello? Valoraron a posibilidade ou utilizaron a posibilidade de informar por medio das asociacións vencelladas ao río e as súas actividades? Nada máis e moitas gracias. Ben, pois, moitas gracias. Antes de levantar a sesión, moi brevemente, comentar que o pleno do mes de agosto tradicionalmente celebrábase neste Concello antes das festas. Nalgúnha ocasión, como o ano pasado, por exemplo, foi a finais de mes. Creo recordar que por algúns prazos ou algo así, pero normalmente era antes das festas. A intención, en principio, e a data de hoxe do equipo de goberno é continuar con esa tradición e que o pleno ordinario do mes de agosto sexa antes de que comecen as festas. Como saben, o 14 comenzan, o 13 o concerto Cidade de Betanzos, por tanto, unha data axeitada creemos que sería o 12, salvo que de aquí a lo, pois, algún prazo de subvencións ou algo así, pois, fixera que esta data sexa moi próxima á de hoxe. Pero, bueno, en principio, para que conte toda a corporación, co pleno ordinario do mes de agosto, en principio, o 12 de agosto. A corporación e os técnicos municipais. Con esta idea, aberta a todas as que formamos parte da corporación, e sen máis temas que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.